Familia, ben querida, xente de ben, xente de mal, pero sobre todo xente celtista. Buenas noches, muy buenas noches a todos amigos en lo que ya es un post partido de normalidad de un Celta que se está adecuando a una nueva normalidad muy ambiciosa, muy grande y muy seria. Todavía creo que seremos muchos, yo me incluyo por supuesto, los que seguimos asimilando como, bueno, que la clasificación europea estuviera tan barata en estas últimas jornadas, parecía que, no sé, como que le quitaba un poco de atractivo porque le íbamos encontrando peros por el camino a los partidos, que si Oviedo, que si Alavés, bueno, somos muy así también en el Celta, yo creo, de quedarnos siempre con lo negativo, pero es que es muy difícil, de verdad. Simplemente meteros en este canal, empezar a tirar para abajo, un par de años para atrás, y ver cómo estaba este equipo. Claro, es que yo recuerdo, hace no tanto, estar en la misma butaca, no, porque no me siento. Estar en la misma grada de ese estadio, choromicando con Mario Seijas, porque Gabri Veiga había marcado un doblete y el Celta se salvaba de descender a segunda división en la última jornada. Poco después, y con un proyecto que seguramente haya más de una decena de equipos que envidien en la Liga Española y si te pones a mirar por fuera, otros tantos. Creo que el Celta es un referente. No solo un referente que creo que ya lo era, sino que marca un antes y un después. En primer lugar, por un proyecto muy sostenible, por un proyecto muy meritorio y por un proyecto sobre todo con mucha identidad, con el cual se entiende todo lo que rodea a lo que pasa a los 90 minutos dentro del césped y sobre todo liderado para mí por un entrenador. Después hablaremos largo y tendido sobre la figura de Claudio Giraldez en la historia del Celta. Creo que hay que sentarnos de verdad a hablar. Es un paso muy breve, pero es un paso como pocas veces antes visto en cuanto al éxito y mucho más si te paras a analizar los mimbres con los que lo hace. Creo que Claudio Giraldez escribe hoy, o más bien ayer, amigos y amigas, una nueva página en la historia del Celta y creo que son letras de oro, las que hay que con las que hay que escribir el nombre de Claudio Giraldez porque es una cosa muy seria. Encontrándole peros, porque es que mira que hemos estado dando palos incluso hasta hace un par de días, macho. Pues así somos, así somos. Bueno, creo que poco más tenemos que decir, ¿no? Lo de hoy es para disfrutar. No sé cuántos de vosotros ayer habéis ido a Plaza América. A mí ya no me dio la vida. Yo me quedé después de acabar el nombre por nombre en el estadio. Empezó a llover también, Dios mío. Bueno, en fin, amigos, que yo también, en lo personal, os digo que posiblemente debería estar mucho más eufórico a esta hora de la noche, pero levo unha borracheira de fútbol entre uns e outros que isto non se acaba nin pa Dios. Aí estamos, Aí estamos, aí estamos. Bueno, amigos, ¿qué os voy a contar? ¿Cómo estáis? ¿Cómo estáis? Os pregunto. Hoy tenemos a Mario Seijas hoy enfermo, Está el hombre, bueno, para pocas celebraciones. Tendremos en el día de hoy a nuestro querido Alex. Dijo el bueno Antón que se podrá pasar un ratito. Y no contentos con eso, aparecerá Jorge Paz, que también podrá pasar un rato. Vamos como queremos, amigos. Yo no, yo me cago del sueño ahora mismo, pero me puede más la felicidad y la euforia porque, de verdad, tengo ganas de bajar a tierra, sobre todo, porque creo que van pasando las jornadas, estás en Europa, lo normalizas, los de debajo no acaban de ganar, entonces dices, bueno, pues ya está, pues esto tenemos Europa por castigo, ¿no? No sé, no sé. Creo que, como bien dijo el señor Claudio Giraldez, hay que saber de dónde venimos y creo que es la bandera que tenemos que tener tatuada en la frente porque todo lo contrario para mí sería un error. Esperad un momento, porque tengo una nueva lámpara. Ay. Una nueva lámpara que además es ventilador. Ojo, Y creo que le puedo cambiar esta luz, que es un poco apagada, ¿no? Para lo felices que estamos aquí. A ver.
Esto no sé cómo va. Momento, Ojo. Ahí está, ¿no? Hostia, pues esto me parece que é de noite. Ojo. Bueno, no sé qué estoy haciendo. Amigos, que antes de nada, por Dios. Ya no sé qué estoy haciendo. Hoy se ve menos ahora. Esto es un desastre. Vamos a ver, amigos y amigas y amigues. Vámonos a ver esta maravilla para ir entrando en materia. Mientras yo intento colocar otra vez la luz. Qué bonito. Qué bonito. Vamos a escuchar discursos. A ver. Un poco rara ayer la fiesta del Celta, ¿eh? O sea, metieron un DJ ahí tal y cual y era un poco anticlimático incluso. O al menos eso me pareció a mí, porque... Era rollo discoteca móvil, ¿sabes? Pone un DJ... Hostia, espérate que encendí el ventilador. Esto. Amigos, tengo un problema, ¿eh? Pero, por favor. Yo estoy perdido en mi propia casa. ¿Pero esto qué es? María Mourinho, presidente del Real Club Celta Solo Vigo. quería deciros que este año ha sido precioso veros en cada campo de Europa, llenar balaídos todos los partidos, cantar ese himno que nos emociona a todos y que nos une y que nos junta y que además enseña nuestra lengua, nuestra cultura y nuestra identidad por España, por Galicia, por el mundo y por Europa. Así que gracias y a disfrutar un año más. Nos vemos en Europa y nos vemos en Balaídos. Gracias. Muy bien. Solo quería deciros... Fantástico, Marian, fantástico. Te está luciendo. Muchísimas gracias. Es un auténtico lujo poder teneros ahí detrás. Es un orgullo verlos pasear por las calles de Europa con la camiseta celeste. Lo vamos a volver a hacer el año que viene. Habéis disfrutado mucho más los que habéis viajado este año que los que habéis venido a Balaídos. Es una lástima. Ojalá el año que viene lo podamos mejorar. Pero creo que toca disfrutar, agradecer a estos jugadores, agradeceros a vosotros todo el apoyo y sigamos soñando juntos para la temporada que viene, pero con los pies en el suelo siempre. Efectivamente. Gracias a la gente. Efectivamente, amigos. Nuestra querida afición. Pies en la tierra porque... Muchísimas gracias. Es un auténtico lujo poder teneros ahí detrás. Es un orgullo veros pasear por... Nos hace falta un poco de pies en la tierra. Vamos a escuchar a este señor, por Dios. Una temporada maravillosa. Quería agradecerle el trato a cada uno de mis compañeros el día a día. Eso es lo que me hizo pues, poder pensar en renovar una temporada más, sentirme cómodo en el día a día con los compañeros. Tendremos una última temporada maravillosa, volviendo a Europa, quizás un derbi más, quién sabe, para disfrutar todos juntos aquí en Balaídos. Así que nada, de parte mía también y de mi familia, agradeceros el trato diario. Y en 365 días nos veremos igual, pero con vosotros en la grada. Muchas gracias y a la Celta. Ese copyright. Amigos. Empieza la cuenta atrás, Yo... Es algo que me perturba, lo admito. Lo admito que... No me... Es una cosa que no me... No me va a sentar bien esta temporada. Empieza la cuenta atrás de Yago Aspas, Estamos en esas, amigo. Ha llegado. Bueno, creo que una fiesta a todas luces necesaria, seguramente un poco descafeinada, por el hecho de, oye, además de
de ya haberlo conseguido y demás, que solo faltara a ver si era para Conference o para UEFA. Bueno, creo que... no sé cómo veis vosotros la situación que vive este equipo, la verdad. No sé cómo asentarme y ponerme a pensar realmente que el Celta está en Europa League. Claro, es mucho más bonito si ya Aspas mete un gol para remontar en el último partido y te metes en Europa de esa manera, ¿no? Pero, ostras, segunda vez en Europa por año consecutivo. Veremos qué pasa con las cuentas en verano. Pero lo que está claro es que yo soy un futbolista y veo que hay un equipo que lleva 2 años consecutivos clasificándome a Europa y sinceramente, desde mi ignorancia, me parece que al Celta se le abre un mercado nuevo. Otro tipo de futbolistas, otro tipo de carreras, otro tipo de cachés, otro tipo de aspiraciones, de edades incluso. No lo sé, pero yo estoy en esas, ¿eh? Me espero un gran verano el Celta. Esto creo que van ya varios con la teima de Rafa Benítez, con que el límite salarial, con que no sé qué. Bueno, creo que ya se acabó la broma. Creo que el Celta ha ingresado mucho dinero seguramente esta temporada. Probablemente más incluso del que esperaba con la Europa League. Ahora le toca a Garcés y compañía no solo soltar el billete, sino a ver cómo lo suelta. Porque creo que el atractivo para el futbolista ya está ahí, en cuanto al deporte se refiere. Falta el billete. El billete... El billete. No lo sé. No lo sé. ¿Sabéis qué? No sé tampoco, amigos. ¿Por qué no me va el Discord? Llevo 1 hora intentando downloading update uno de uno y se me cierra. Me cago... Pues estoy apañado. Pues estoy apañado, amigos y amigas. Es que me cago en la mar salada, tío. A ver. Contadme algo mientras, por favor. Vamos a ver. StreamYard. ¿O qué? ¿O qué hacemos? Zoom o algo así. ¿Por qué no va Discord? No me abre la aplicación. Ah, pero puedo hacer Discord. Web. Atención. Atención que no estamos tan mal. Al loro. Al loro que no estamos tan mal. Sí, descargar. Oh, carajo. Pero descargar no quiero descargar. Joder. Open Discord. A ver. Va a ser un gran mercado este verano. Somos un equipo muy atractivo, dicen absoluto. Sobre todo para los grandes talentos jóvenes. Es que me parece, y creo que el caso Fer López es una manera también de plantearse las cosas. A ver, porque creo que es un buen lugar para promocionarse. Véase Williot, véase el propio Jones. No sé si podemos contar a Ferran Jugla en ese grupo, pero incluso si tú eres un equipo que tiene mucho dinero, tiene muchos futbolistas y está muy por encima del Celta, pues ¿por qué el Celta no va a ser tu escaparate para acceder a tus mejores futbolistas? No lo sé, no sé. No en los mejores, pero desde luego sí a los más prometedores. Ay, esperazo un momento. Bueno, voy a empezar aquí mandando enlace al señor Jorge Paz y creo que podemos tenerlo, ¿eh? Atención porque creo que podemos efectivamente tener Discord. Joder, nos está costando arrancar hoy, ¿eh? Cómo se nota que la semana fue... La semana fue larga, amigos, porque... os podéis hacer una idea, pero... Pero no es lo mismo decirlo que vivirlo, ¿eh? Madre mía. Madre mía, vaya semanita. Menuda semanita, amigas y amigos. Menuda semanita, ¿eh? Ahora ya ni me carga esto que os quería poner aquí. Ay, Dios mío, Dios mío. Impresionante. Impresionante, amigos. Impresionante, impresionante. Y lo que queda. Bueno, lo que nos queda en la más absoluta inmediatez es saludar. Hola. Hola. A ver. A ver un momento, ¿eh? Esto me temo que va a llevar tiempo.
Acceso a la cámara denegado. ¿Pero qué es esto? Ahí estamos. Lo tengo. Espera que estamos ya cerca. ¿Hoyo o piollo? ¿Hoyo o piollo? Ay, Dios mío. Bueno, más o menos. A ver. Ojo. Oye. Oye, pues sí, ¿eh? Espérate, que somos 3 de golpe. Bueno, esto é unha maravilla. Esto é unha absoluta maravilla. Vale. Un momento. Hola. Buenas noites. Espera, que pongo Mario Seijas. Mario Seijas non está. Así. Dios mío, vou con pedales hoxe. Non se ha podido iniciar a cámara. Que pasa aquí? Volver a intentar. A ver. Estamos tratando de localizar a cámara de Xorxe Paz a esta hora da noite. Si non me equivoco. Mientras tanto, vamos pondo o señor Alex cas súas trenzas. Aí está, un tío apuesto, elegante. Macizo incluso. Trenzas desfeitas. Trenzas desfeitas. Oye, non sei que pasa con Xorxe Paz. Xorxe Paz non se escoitará a nos. Sí, sí. Pois non te vemos. Tú ves a Xorxe, Alex? No. A ver qué pasa aquí. No se ha podido iniciar la cámara. Algo- Error 2015. Has visto? Volver a intentar. Pois non sei. Cri, cri. Bueno, Gallego 10 que nos pon hola polo chat. Queda un año aún Pablo y después de Iago seguirá estando cerca de Claudio y de los canteranos. Espabila Pablo. Bueno, pago aseo todas. Ahí está, ahora sí, ostra. Bueno. De rigurosa actualidade está Xorxe Paz. Un home tamén especialmente elegante no día de hoxe. Despois de vivir un fin de semana para recordar, seguramente. Xorxe, boas noites. Boa noite. Sí, a verdade é que bastante bo. Bastante... Onte espectacular e onte e antes tamén, pero non se pode dicir, e hoxe no couto. Señor Alex, boas noites. Véxote ben equipado para variar, además de apuesto. Creo que hoxe día, hoxe día. Home. Despois dos momentos que pasou esta tempada, creo eu, dunha minoría, bastante minoría, Ajá. pero que fan moito roido, pois toca reivindicarse un pouquiño. Que xa o fixo el nalguna rueda de prensa, tirando alguna por aí, pero non sabemos o que temos. E o día que non teñamos o que temos, imos chorar. Mira, Igual aínda máis coa retirada de Iago Aspas. eu xa non... falar do partido de onte tontería. Eu vou directamente ao grano. Vou vos preguntar. Empezo por Xorxe porque vexo que Alex vai bastante quente. Que lugar ocupa Claudio Giraldez hoxe na historia do Celta? Supoño que fala de adestradores, claro, non? En xeral. Non sei o lugar, pero lugar único, sin dúbida. É dicir, o que está facendo el non o fixo ninguén. Suposto nin siquiera Berizzo, o menos Víctor Fernández, que para mí foi un bluff. E esas adestradores anteriores tens que remontarte a décadas moi atrás. É dicir, o que está facendo, como di Alex, creo que vamos a botar máis de menos. Home, non, Iago Aspas é unha lenda, non? Pero ahora mismo vai facer máis dano o día que se marche Claudio que Iago. Alex? Para min es que non hai
aínda non rematou a súa estancia aquí, igual logo baixanos a terceira red e cambio o discurso, pero como vexo moi difícil para estancias consecutivas en Europa, só fíxose 2 veces e non é o mesmo facelo con rapaces da canteira que fai pouco tempo xogan en primeira ref que facelo con Mostovoy, Karpin, etcétera, etcétera, etcétera. Por lo tanto, para min non hai moita discusión. Pode ser que o listón non este moi alto, pois non sei, pero con estas 2 tempadas que se fixo, tempada como esta, pódese calificar a de 2017, por iso de chegar a 2 semifinais, pero tampouco hubo un premio como Europa ao final de ano. Entón, para min, o que fixo ten moito mérito e non só as 2 competicións europeas, senón darlle ao Celta identidade con rapaces da casa, salvar a un Celta que estaba morto, porque recordemos como estaba o Celta de Benítez, estábamos completamente mortos, casi non gañamos na casa ni ao Almería, que tivo que marcar Mínguez a un gol de medio campo para sacar o partido contra o Almería, que non sei se chegaba a 20 puntos. Qué golazo, entón, colleu ese Celta e agora estamos onde estamos. Non sei que houvese sido do Celta, non só deportivamente, senón financieramente, de non vir Claudio. De ter as fichas que tiñamos, de non poñer a funcionar o equipo con fichas como a de Damián, como a de Pablo Durán, como a de etcétera, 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 que case un Cervi, un Fran Beltrán, tampouco me quero ir a Bamba, Marcos Alonso e Iago Aspas. O sea, un Cervi, un Fran Beltrán poden cobrar como 4 rapaces destes. Entón, que houvese sido se non se aposta por Claudio? Mellor non pensar niso. Eu digo que me costa baixar a terra todo un pouco, ademais teño bastante fresco estarlle metendo pausa a este equipo porque perdíamos na casa remontabanche un 3-0 cosas así, está aí 2 días. É certo que quizáis foi unha das clasificacións europeas máis baratas dos últimos anos, non sei como está a puntuación, pero non sei se incluso o Celta nesta ocasión fixo máis puntos que o propio Celta do ano pasado. Non recordo exactamente como está a cousa, pero creo que un pode ser. O ano pasado si é certo que queda un posto por debaixo, pero si é certo que, bueno, o tema de Europa este ano, si ben se puxo algo máis crudo o descenso, o tema de Europa parecía que se pelexaban entre eles para ver quen gañaba menos, incluso con ese fantasma de poder incluso xogar Champions League o ano que ven. Bueno, creo que Claudio Giraldez o mellor que lle podemos dicir é que está acostumbrando a afición do Celta a unha realidade que seguramente non lle corresponda, e eu creo, Xorxe, que eso é, se baixamos a terra, o que temos que pensar, porque se te pos a ver nome por nome, hoxe Javi Rueda é un xogadorazo, pois sí, pero é a súa primeira tempada en primeira división. Se faz unha comparativa con algún equipo que trouxera un lateral de segunda división do ano pasado, que tuvera un bon nivel, etcétera, bueno, pois dache para pensar que quizáis o nivel do Celta debería ser pasar algo máis abaixo. Finalmente, non foi posible pelexar hasta o final o soño desa Champions League, pero creo que estamos dando por sentado certas cousas, sin querer desmerecer, por suposto, os xogadores de Celta e sobre todo os rapaces, pero vámonos á liña defensiva, ou vámonos a quenes marcan os goles, ou as baixas que hai no centro do campo. O Celta, o Xico, ou polo menos a lógica dime que debería estar bastante peor do que está.
Hombre, está claro que se analizas la plantilla o analiza alguien un pouco un criterio pues un pouco máis obxectivo, quizás non é unha plantilla para estar en Europa ou, bueno, méritos fixéronse, non ninguén lle regalou nada. Pero é certo que hai que hubo carencias todo o ano para competir, bueno, ao final prácticamente en dúas competicións se chegou a tope, na Copa caeuse cedo, pero claro, o feito de que estemos falando de que hai que facer reforzos e que hai que fichar e que moitas liñas indica que hubo carencias, empezando por o mesmo tempo da portería. Non podes estar prácticamente. E logo hai líneas que hai carencias e que se vai ver para o equipo que vas a facer ahora, como confeccionas a temporada. É dicir, a plantilla ten carencia, pero está o mérito de Claudio. É dicir, o mérito de Claudio está en sacarle partido a esta plantilla, de xestionala ben e de facer que xogadores que creceran moitísimo, e xogadores que bueno, un deles Javier Rueda, xa fixe un temporada un ano pasado, pero este ano pues, volvendo a demostrar. Un Sergio Carreira, que sabíamos que era un bo xogador, pero este ano deu un paso máis adiante, de xogadores. O propio Moriba, pois, cada ano, nos 2 anos que leva aquí, cada semana que pasa, a ver canto dura no club, pois é un paso máis adiante. Decir, o mérito de Claudio é xestionar unha plantilla que, en máis de calquer outro adestrador, non conseguiría estas metas, eu o teño clarísimo. Decir, calquer adestrador de nivel de que hai nos en primeira non teria conseguido isto con este tipo de plantilla, este tipo de xogadores, sacando de vez en cando xogadores de canteira, pues, un Hugo Álvarez mismo que non empezou ben a temporada, pero que a segunda volta sí que volveu a recuperar un certo nivel. Un xogador como Williot, pois neste tipo de equipo que temos nós encaixa, non sei noutro equipo, porque Williot tamén é moi especial, Sí. un propio Jude Glay, os seus problemas que tivo. É dicir, o mérito de Claudio é que non cunhas pezas de calidad máxima sacar este partido, dous anos seguidos metendo o equipo en Europa, os 2 anos ganando máis partidos temos máis victorias que derrotas nas dúas temporadas. É unha pasada, Alex, mirando tamén, bueno, como acaba o Celta esta tempada, ¿no? Quizáis a priori a baixa de Miguel Román a principio de tempada non parecería tan capital como finalmente acabou sendo. Non sei cuántas titularidades seguidas van de Joel Lago no centro da zaga, que creo que non é por crecemento do rapaz, sino máis ben por necesidade. Non é un pau a Joel Lago, ni moito menos, creo que está acabando bastante mellor, bueno, que rematou bastante mellor a tempada do que eu imaginaba. Si é certo que non, que me gusta un pouco menos que a maioría, pero hai que darlle a Joel Lago. E ao final é saberse repor. Si é certo que podemos lle achacar bastantes cousas. Falaremos despois de como foi a tempada especialmente en Balaídos. Creo que hai varios negróns. Creo que tamén tanto partido de Copa no cual o Celta cae eliminado co Albacete, como tamén a clasificación, quero decir, a eliminatoria contra o Friburgo, sí que temos que pôr un pouco foco aí. Pero máis alá diso e das carencias que se puderon notar, por exemplo, en esos partidos concretos, creo que volve ser unha mina de ouro a optimización de Claudio Giraldez desta plantilla no económico, no deportivo, e porque sinceramente eu me plantexo esta mesma plantilla en maus de outro adestrador, e non é que non mire para arriba, é que temblo de como podía acabar esta cousa, cos reforzos que houbo, cas baixas que tuvo o equipo, e con todo o que rodea a un Celta que moitas veces, pois, si prescindes de canteiráns, e non só o tema dos canteiráns, sino o que decía Xorxe, pois xa nunha etapa máis madura do Hugo Álvarez saber reconducilo, o mismo con Ferran Jutglà, que acaba a tempada e decía no pospartido que lle daba pena que acabara a tempada neste momento no cual se atopaba. Bueno, creo que solo pode falar ben de Claudio Giraldez e do seu staff. Pois sí, podese comprobar moi fácil. Mirade os planténs que hoxe son equipos de segunda división e xogando só 2 competicións ou unha. Pois será algo similar, moi probablemente será algo similar. Equipos con Muriqui, Samu Costa, Virgili, Lubumbo, Morlanes, Mafeo, etcétera, están en segunda. Equipos con Sigankov, Banat, Tounagi, Arnau Martínez, Blin, Alex Moreno, están en segunda. Entón,
O máis importante, e sempre o dicen, o máis importante dun equipo é o adestrador. E por iso hai equipos que trocan tanto cando hai un troco de adestrador ou tal. Que teñan os adestradores a culpa cando van mal as cousas ou ben as cousas, o sea, só eles, non. Pero gran parte de como vai todo, salvo contadas excepcións, es dos adestradores. Este Celta non se explica sen Claudio Giraldez. Probablemente sexa o home deste Celta con moita diferencia por diante dos demais. Creo que, bueno, falaremos de aquí en adiante o ano que lle queda a Iago Aspas da súa importancia. Creo que é de xustiza, un lema bastante... Hoxe bastante chegado a... Espérate que xa se me está petando o puñetero Discord. Vale, aí estamos outra vez. Borja Iglesias, Jonu Radu, Miguel Román, creo que son nomes que quizáis pois tamén teñen moito que ver o propio corpo técnico do Celta en traer este tipo de futbolistas. Creo que o de Radu pode ser seguramente unha das grandes bazas de Marco Garcés. Creo que para min puido ser facilmente por facer un pouco o resumo do que foi a tempada, Xorxe. Un dos MVP da tempada, senón o MVP. Outro teño que dar a Borja, e para min o terceiro, obra e gracia de Claudio, é Miguel Román. Con eses tres futbolistas, cos cuales, bueno, pues con Miguel xa sabemos que non podemos contar ao final de tempada, con Jonu Radu creo que tuvo un pequeno baixón en tramo bastante corto da tempada, e tamén o de Borja Iglesias, que creo que eso sí que foi máis pronunciado, e o Celta botou en falta. Bueno, pois para min, simplemente mantendo ese bloque, Borja creo que seguirá, Miguel Román a todas luces debe seguir. Veremos que pasa con Starfelt, que para min era outro dos bastións desa espina dorsal, digamos, do Celta. E despois o de Radu, que tamén dixo que está a súa casa, que non hai que preocuparse de que veñan ofertas, que Radu ten moi claro que o Celta lle deu moito e que el ten que lle volver todo eso que lle deu o Celta ao propio club. Bueno, creo que por dar 4 nomes así a modo de resume, falan dun Celta que, claro, con eses niveis e con esos nomes, pois como para non ser competitivo, non? No, está claro que os xogadores que este ano cumpliron aí na base van a continuar. O que pasa co esqueleto para a temporada que ven non é numeroso en canto a cantidade. É dicir, está claro que vai haber 4 ou 5 xogadores importantes deste ano que van a seguir, pero vai haber moita modificación na plantilla. Eu calculo que como mínimo vai haber 10, 11 xogadores que van a sair entre bueno, hai que contar os cedidos. O esqueleto, pues, o que dis tú, o equipo para min a temporada, tuvo varias etapas, pero unha temporada hasta o partido en Lyon, en Lyon sacamos un partidazo, pero claro, as lesións de Román primeiro e logo a de Starfelt notáronse moitísimo nos últimos meses, porque Román estaba sendo mellor aí no medio campo, logo se nos tamén vecino, e atrás, pois, o de Starfelt, que non temos un xogador. Necesitamos a un xogador como Starfelt, sí ou sí, coincidiu co baixón do equipo. O único mal saber da boca a temporada quizás foron esos partidos, bueno, a eliminatoria de Friburgo, que reconocer que nos pasou por riba, e os partidos do Alavés, ou do Oviedo, do Levante na casa, que... Ese mes de abril, cun pouquiño de marzo e cun pouquiño tamén de maio, non? Derrotas, o que dices, Xorxe, contra Levante, contra Alavés, contra Oviedo, 0-3 tamén. As dúas derrotas contra o Friburgo, creo que aí sí que se veron notablemente as carencias dun Celta, que igual tamén pedía... Vésase o caso do propio Ilais Moriba, non? Un futbolista completamente incombustible, pero que chega un momento no cual as pernas e a cabeza pois tamén precisan de algún recambio con algo máis de garantías, que creo que eso sí que yo pode reclamar Claudio a dirección técnica deportiva, quero dicir. Sí, no, está claro que cantos partidos o equipo? Casi 60, non? 57, 58,
E hai xogadores que xogaron moitos minutos, porque vos xogadores que prácticamente, bueno, Franco Cervi, tuvo que Nada. entrar esos partidos aí, Ristich residual, segundo porteiro residual, xogadores como Carlos Domínguez residual, Manu Fernández tuvo algunha Bueno, etapa que xogou, pero tampouco. Se te paras a contar, logo as lesións, non? Pois claro, tuvo que tirar de varios xogadores con moitísimos minutos. E isto ao final sí que chegados esos partidos despois de Lyon, os partidos esos de estudio de marzo-abril, aí notouse que o equipo quizás necesitou unha unidade B máis amplia con quen confiar, porque é certo que xa non lembramos que o Claudio da primeira época, as rotacións que facía continuas, porque confiaba en todos. Está claro que esta temporada non confiou no. en gran parte da plantilla, non lle deu prácticamente minuto, porque, bueno, polo que sea, non confiou. Entón, eso notouse nunha temporada que tiñas 3 competicións e dúas delas, bueno, e que en Europa que chegaches moi lonxe. E iso, para a temporada que ven, a plantilla, pues, ten que ser, non digo máis en número, pero máis xogadores dos que tirar. Necesitas facer limpeza para ter un plan B. Que debe ser, ¿no? Debe ser que este Brao haxa, bueno, eu creo no, non me aventuraría a decir tampouco un número, pero creo sinceramente que este Brao vai haber baixas, baixas gordas. Creo que vimos arrastrando contratos seguramente de outra época, fichas elevadas, xogadores que non casan, e que realmente a min decirlle, polo menos eu dicirlle a Claudio Giraldez que non é capaz de aproveitar un xogador, pois vendo o que fixo con moitos futbolistas co Celta, pois parece casi un insulto, non? Pero si é certo que hai varios xogadores que eu creo que, bueno, xa vestiron a súa última vez a camiseta co Celta. Alex, estábamos falando desa xestión de Claudio Giraldez. Non sei que me botaches máis de falta durante a tempada. Si é certo que hai que... Vamos a intentar non quedarnos co máis estrictamente reciente. Creo que unha boa forma de recordar como empezou esta tempada foi co caso de Manu Fernández, que chegoulle a comer a tostada en moitos meses o propio Javi Rodríguez, entendo que tamén por unhas molestias e demais, pero era prácticamente titular nese eixe da zaga. Non sei que esperas tú. Si estuéramos ahora mismo no Nadal, que lle pedirías aos Reis Magos? Non sei se en forma de saída ou en forma de perfil para chegar. O que dicen xa por moitos grupos. Disfrutar da clasificación europea. Deixarvos de mercado, o sea, onte estábamos aínda xogando a Liga e xa estamos falando de mercado. Sei cousas de mercado, hai cousas avanzadas de mercado, pero disfrutade un pouquiño, todo xa está, o sea, pasamos dun día a outro e iso creo que é un mensaxe, non sei, que di Claudio de acostumbrarse de tal, creo que a xente está máis crecida do que deberíamos. Es que eu intento pillar a afición do Celta, pero non son capaz de pillar, o sea, por momentos parece que vivimos tan nas nubes, pensamos que isto é normal, e por momentos parece que somos a afición máis tóxica do país ou de Europa, porque pasamos de xa non hai Europa, non vale ninguén e tal, a prácticamente nin celebrar É a que clasificación europea. É que eu estou como que quedan 4 ou 5 xornadas xinda. E tamén é certo que vanche dando tantos paus que non sabes. Non sabes Parece como... que somos o Barcelona que acaba de ganar unha Copa do Rei, que sí, ayer alguna sonrisa que outra e hoxe outra cousa. Pois non sei que vai ser bo mercado, que se va a reforzar o plantel, pero que creo que estamos a exagerar as cousas, o sea, non se pode dicir que non se aproveitou gran parte do plantel, o sea, ao final Manu foi relativamente importante no principio de tempada. Pódese meter aí a Manu, aos dous porteiros, a Carlos Domínguez, a Ristich e a Cervi, porque logo arriba xogaron todos. No medio campo, sen lesións,
xogaron todos igual o que Eh, menos eh. foi Sotelo, Sí, sí. e xogou máis E de 20 outro, e minutos, outro, e xogou outro. E outro que escapou no eh, inverno. Ou sí, fixeron no, sí, escapar. pero bueno, iso é outra cousa tamén, esquecinme de decir, o mérito de Claudio de que tivo, se analizas todo, unha tempada de moitos reveses, supo reporse de todos. O sea, creo que fun o único tolo a principio de tempada que criticaba a xestión do Celta por invertir tanto en Brian Zaragoza, tendo outras cosas que cubrir, e logo cando empieza a funcionar Brian Zaragoza, vaise Brian Zaragoza, non traen un xogador do seu perfil, a lesión de Miguel Román, o baixón de forma increíble dos dous mellores xogadores da tempada como Moriba e como Borja. Logo a lesión de Starfelt. A principio de tempada o baixón de forma de Javi Rodríguez, a final de tempada o baixón de forma de Marcos Alonso, que sí, que con balón moi ben e tal, pero defensivamente dá pánico. E Claudio tivo ao equipo compitindo todo o ano, e digo todo o ano porque todos, absolutamente todos os equipos menos o Barcelona, todos tiveron rachas como a do Celta en abril. O sea, todos. Hai que mirar, hai que ponerse a mirar todos os equipos, e incluso o Madrid e o Atlético de Madrid tiveron estas rachas a lo largo da tempada, e iso fala dunha liga moi igualada, dunha liga moi táctica, e que hasta o equipo máis pequeno ou con menos recursos sabe facer dano a cualquier equipo, como vimos nós en Balaídos, chupando 4 do Alavés, 3 do Levante, 3 do Oviedo, e logo outros equipos chupando de nós como o Madrid no Bernabéu, no Wanda, etcétera. Entón, creo que no fútbol de hoxe en día é normal, hai moitos picos de forma, cada adestrador prepara o seu equipo para que dé un rendimento pico alto en algún momento da tempada no que pensa que vai resolverse todo. O Celta pasou moito por isto, o sea, empezamos moi mal, seguimos moi ben, volvemos a ir regular, logo moi ben, logo moi mal. Os anos que o máximo que fixo foi 3 meses bo no Granada, pois sí, facer as cousas con cabeza. E sei que aprendeu só dos erros, e sei que vai ser un mercado bastante ilusionante para o Celta. Que podemos falar de mercado, sí, pero eu creo, con permiso, Pablo, que hoxe non toca. Hoxe toca celebrar, falar do Celta e tal. E de fichases podemos falar noutro podcast. Bueno, pero non tanto... López contra Bilio te Aspas, a ver quen termina pagando a quen. Sacamos o bracket este dos MVPs, as revelacións, os pufos da tempada e tal. Hai que analizar eso, falamos logo. Pero hoxe creo que hai que disfrutar, que estamos aquí os tres e parece que gañamos 1-0 na xornada 18. Sí, sí, estou de sei acordo. hasta que punto estamos falando, repito, non quero ser canso, pero non sei hasta que punto estamos nun podcast do Celta ou do Paris Saint-Germain. Eu estou aquí, hai silencio, hai tal, pois bueno, pois que podemos facer, pois que non sei, tío. O sea, un pouco de alegría. Estou de acordo. Digo che que levo unha borrachera de non saber que está pasando moi ben. E creo que non se dá rematada a tempada e realmente volvemos a estar en Europa League. O sea, como estábamos aí un ano... Ademais, estou falando con dous ourensans que hoxe puxeron pé e medio en primeira red. Bueno. Con ganas de... Tranquilidade. Eu que teño un cansancio que morro. Igual é iso, que o disteis todo no campo. Bueno, no campo e detrás do campo, que Dios mío, unha semana intensa. Que eu estaba pensando, Alex, en realmente por facer aí un resumo un pouco de a ver que nos pudo faltar. É que sí é certo que estamos empezando moito por o negativo, porque agora iba a preguntar a Xorxe por o déficit, e xa quitamos o negativo.
Restámonos de aquí esa prometo a Alex que vai ser todo, le dice, Hai algo negativo na temporada do fantasía. Celta, digo, non? Pois mira, eu creo que Balaídos non se explotou todo o que debería durante o ano. Non sei se Xorxe está de acordo ou se é realmente o que hai. A que te refires? A que non se explotou De victorias, de números, de que seguramente o ambiente que hubo en Balaídos, recordo tamén esas 8 ou 9 primeiras xornadas que a cousa pois non acababa de arrancar. Creo que hubo grandes victorias como a do Bernabéu, como a de Mestalla, etc, etc, pero que quizá aí nos faltou un puntiño máis en Balaídos contra equipos a priori inferiores, ou polo menos da nosa mesma liga, co cal o Celta, bueno, polo menos neste último tramo e sobre todo nese primeiro que mencionaba, pois houbo máis dun celtista que se foi decepcionado ca imaxe do seu equipo na casa. Está claro que por números e por todo a temporada espectacular foi fora de casa, pero non é algo normal na historia do Celta nin ningún outro equipo ser o terceiro mellor equipo fora de casa por detrás do Barcelona e do Real Madrid. Eso hai que ter en conta que isto está claro que non Non vai sabía o volver a dato, suceder. Hostia. Pero tamén, claro, aí na casa os números só o Oviedo foi peor na casa que a nós. En números. Claro, Un pois dato ese tampouco increíble. sabía. Tanto un como outros son datos increíbles que obviamente non se van a repetir o ano que ven. É dicir, está claro que o Celta este ano deu unos gañanos en campos importantísimos, fora de casa números de Champions, pero na casa, obviamente, os números son de descenso. Esa é a realidade. Os números, que a imaxe en moitos partidos que se empataron ao principio de temporada era de gañar. Decir, a mala imaxe foi especialmente nos partidos de marzo e abril, que contra equipos que quedabas por feito, que viñan mortos, quizás aí a afición pecou. Piches está aí, que si Champions, que ves viene la Alavés, é certo que non podes perder coa Alavés ganando 3-0, 3-4, sea como sea. Venche un Oviedo que te mete para dentro cando estaba con pé en segunda, é certo que Oviedo non ten tan, para mí non tuvo tan mal equipo para facer os números que fixo. Te quedou esa imaxe. Está claro que o Celta pois non é polo de casa, pero ainda así, pois que xa temos unha idade, o celtismo, outros anos con estes números en casa sería moitísimo máis crítico. Un dato positivo do celtismo que está a morte co equipo, como dixo ante Claudio, o que pasou despois da eliminatoria co Friburgo. Outros anos perder aquí 0-3 ou un 3 co Friburgo na casa, por moito que fora o Friburgo, habería subidos. É prácticamente que outra das cousas novas desta época é que a afición está a morte co xogadores, co equipo, con Claudio. Eso non foi sempre así. Son como diales, hai que ser, vamos, la lectura positivísima é dicir, que disfrutar precisamente, efectivamente, no mercado hai moito tempo, hai que disfrutar dunha clasificación, poñerlle valor, que parece que eso, que se dá por feito, é o gran risco do celtismo agora mesmo, pensar que isto é normal e que non se conseguiu nada importante. O que se conseguiu é espectacular, 2 anos seguidos en Europa, non só en Europa, sino o que se está creando en torno ao equipo, é dicir, que isto o ambiente. Hai un reto que tamén falamos despois, moi importante para o que ven, aparte de confeccionar a plantilla, cando se abra a grada nova, hai que intentar que este chea tamén a grada, porque claro, moita xente acostumbouse que o campo ahora tuvese unha reducción de aforo de 20.000, 21.000, a mellor hai xente que se acomodou, pero hai que intentar que ao abrir a grada o estadio aprete ainda moitísimo máis do que se está aportando este ano, pero polo demais a temporada non de 10 e de 9,5. Non sei se estará. Eu non creo que... Sí. Sí. Entrar ao campo e non hai... Sí, hai moita lista de espera, pero aparte, xente non só por ser socia e tal, senón que quere entrar ao estadio, que quere ir ao estadio. O Celta ten que ser tamén listo porque eu creo que co clima que hai, coa identidade que hai tamén, non todo é os cartos, o sea, se tives que sobran 2.000 entradas ou 3.000 entradas en cada partido, que creo que non vai pasar, pero é boa oportunidade para facer o que se facía antes, agasallar aos colexios para que os rapaces veñan, aos clubes de Vigo. Eu, por exemplo, no meu equipo, pois non sei se son socios que poden entrar en primeira, o sea, hai xente co carne celtista, pero que non son socias, e queren entrar moitos, entón, eu creo que por iso non vai haber problema, pero sí, o sea, temos que
temos que aproveitar o estado porque conta moito, o sea, influye moito ter unha grada, unha bancada a punto de facerse ou totalmente feita. Pero máis alá diso, o rendemento en Balaídos teño un comentario nun grupo de WhatsApp que aquí grabado que dixeron non merecemos ir a Europa por el rendimento en Balaídos, entón merecemos ir a Champions polo rendimento fora da casa. Pois sí, Eu creo que, bueno, eu sei, analizando o Celta e tal, non é casualidade. Non é casualidade porque o Celta o ano pasado era un equipo que aplastaba os rivais con balón porque tiña moitos movimentos moitas formas de facer dano cando non nos conocían e este ano o levo dicindo dende o principio de tempada cando sacábamos os coitelos Mario Seijas e eu, pero o estilo do Celta é outro e ao Celta venlle ben que o outro equipo quera gañar o partido e a diferencia entre os resultados da casa e os resultados fora é iso, que moitos equipos abalaídos ven a ver que pasa a ver se pillamos 3 ou 4, pero hai moi poucos equipos que na súa casa cando vai o Celta se pechan atrás e o Celta este ano pois non fixen a conta, non repasei todos os goles, pero atrévome a decir que o 60-70% dos goles do Celta é en transicións rápidas e con espazo. E iso encontramos moito máis en partidos fora da casa que en partidos en Balaídos. Que aquí os equipos, incluso Madrid, o Atlético de Madrid, etcétera, veñen a estar xuntos no seu campo a facernos transicións. Aí está a diferencia tan abismal de puntos na casa e fora da casa. Creo que polo sistema de xogo, polo que lle ben ao Celta e polo que propón os rivais nos partidos. Creo que no fútbol hai casualidades 2-3 partidos, pero as casualidades non creo que duren durante 38 xornadas. bueno, pois máis alá diso eu creo que o xusto sería analizar a plantilla que ten o Celta, a maneira que tuvo Claudio incluso de amoldarse a súa plantilla. Creo que vimos esta tempada un Claudio moito máis móvil que o ano pasado. Recordo moitos tramos de varios partidos con defensa de 4, atacando de diferentes maneiras. Creo que, por exemplo, o tema de incluir a un xogador como Fer López no centro do campo pois tamén lle dá outra variante. Bueno, eu sempre o digo, non temos que esquecer, Xorxe, e quizáis tamén isto ainda lle dá máis mérito a que son moitos canteiráns, son moitos xogadores que chegan e bican o santo, que teñen pouca idade e que queman etapas seguramente moito máis rápido do que se presupón, pero Claudio é un canteirán máis, leva na élite 4 ratos, ten que saber xestionar X egos, seguramente hai moitos xogadores aos cuales ao principio ou durante toda a tempada non lle fai gracia que un xogador de 20 anos xogue por diante del. E creo, sin riscos, ou polo menos sin moito risco de equivocarme, que este plantel vai todo a unha. Isto, xa digo, máis alá do táctico, creo que para darlle mérito a Claudio Giraldez por o tema de como ten este grupo, que este grupo, casual de imitación, sexa capaz de clasificarse a Europa por segunda vez, e que mentres todo isto pasa, pois Claudio e o seu corpo técnico siguen aprendendo. Está claro, a ver, agora mesmo hai moitos adestradores a nivel top que destacan ou por xestores de grupo ou por a súa calidade en táctica. E eu creo que temos a ventaxa de que os canteirás, que lles dá confianza, pero ollo, destaca tamén por como trata os veteráns, como integra esas dúas, porque a un Iago Aspas, a un Borja, a un Marcos Alonso, que non se sintan menos nin máis que os canteirás,
pois é unha labor de grupo fundamental e un bo grupo hoxe en día, a parte física e a parte de grupo é fundamental. E despois de que tácticamente é un fenómeno, é dicir, home, a veces arrisca, pero a min gustame del que moitas veces el tamén recoñece, como recoñeceu outro día, pois, que os cambios non os fai adecuadamente ou que Sí, sí, sí. Moi ten crítico. ese toque de humildad que, home, que os jogadores non o teñen, el recoñece cando, pois, fixes isto mal ou non, é dicir, pero a nivel táctico é un fenómeno, é dicir, a ver, que se equivoca, bueno, que se equivoca como todos, pero a unha estas dúas características ten capacidade táctica, é dicir, de xestionar de facer os cambios ben, a veces se lle critica o típico un pouco tarda un cambio, pero como xestor de grupos, se viu, é dicir, se ve a implicación de todos, da igual, incluso os que non xogan nada, é dicir, non creo que teña ni siquiera con Cervi ou con Ristich, que non, o único problema nestes dous anos que foi con Manquillo, non? Manquillo, Porque o Manquillo. resto, pero serían, xa son foron outros temas xa, que se salen do normal, non? Pero esa é a capacidade que ten, e logo ser un home da casa, un equipo que tenga identificación e que, bueno, e que os canteiras saben que van a xogar, pero que os veteranos non van a ser menos, é dicir, os veteranos tamén Sí. teñen as súas, é dicir, saben como manejar os galóns. O que dicíamos antes, é un auténtico luxo e que temos que disfrutar un ano máis mínimo, ante que ten un contrato para máis como así, non? Pero bueno, vamos ano a ano e disfrutar da temporada que ven, que o de novo volve a ser ilusionante con Claudio, con Iago, con Europa, e hai que disfrutar disso. É que eu Alex, por eso me é tan complicado comparalo con algún outro adestrador, porque creo que aúna tantas cousas que pareceme realmente difícil que as cousas salgan todas tan ben. E non unha vez, sino que xa a segunda ou a terceira, se queremos contar tamén a salvación holgada do seu primeiro ano e dos seus primeiros meses. Bueno, creo que o de Claudio, para min, a ver, o do Getafe está aí para pelexar, pero eu creo que o adestrador da Liga novamente, Claudio Giraldez. Cuántos Claudio Giraldez hai no mundo? Pois eu parmo a pensar e non sei se hai demasiados. Por iso que ter a sorte de ter un adestrador como estes, que é tan capaz tanto co que pasa durante o partido como co que pasa durante a semana, e de ter un equipo tan sumamente enchufado. Alex non quere falar de mercado, pero é que eu quero imaginarme como este equipo con 3-4 pezas de nivel que ademais son necesidades da plantilla, a min faésemos hoy chiribitas. As vas a ter, tranquilo. Que queres, 2 vos centrais? Ou un centrocampista ilicitano. Ou galego. Todos andará. A min encantaríame... O Ganoto vai ser para a media punta. Encantaríame, Alex, iso sí, que un xogador que para ti nunca na vida levou o teito do Celta, nin iba a ser titular, como é Fer López, se quedase no Celta. A min eso sí que me encantaría, ves? Pois, se queres ao Ilicitano e queres a Fer López, igual tes que elegir, Pois eu elixo. Eu quedome con Fer, Eu como xogador tamén. Como xogador. E con McKennon. De ter un xogador en propiedade ou cedido outro ano. Bueno, claro. E con un xogador. Bueno, todos andará. Claudio Giraldez, Alex, que tes... Pero eu non sei, hai unha pullita de que non eleva o teito do Celta e tal, e non sei. Perdinme algo. Bueno, a un xogador titular en varias posicións durante o tramo máis importante da tempada. Pareceche pouco. Eu creo que tú nin siquiera contabas con eso. Pero que teito elevou? Non sei. Eu dicen que iba a ser un xogador de rotación. E foi un xogador de rotación hasta que no medio ou era Fer López ou era Hugo Sotelo. Sí ou non? Non sei, que igual me trabuco, Eu creo que tú non contabas con unha versión de Fer López titular neste Celta. Que viña como pa facer de Álvaro Núñez. Eu non contaba con facer haber tantas baixas no medio campo. Dai a volta, Eu sí. nunca dicen que Fer López, aquí está todo grabado. Nunca Exactamente. dicen que Fer López
O que pasa que falábase de Ferlo juego lo que quieras. Eu dicen, pois vale, pero que eu nunca dicen que Fer López é un paquete de feito, é un xogador moi bo, pero moi bo para o Celta. Pero non é aínda a superestrela que moitos creen Chegará. que además fixo un partidazo contra o Sevilla, pero Fer López dos últimos 3-4 partidos non por min, porque sei o difícil que é acoplarse a un posto relativamente novo, non por min, pero foi criticadísimo das cosas que eu leía por aí. Entón, elevar o teito? Non. Foi moi útil? Moitísimo. Porque sen Fer López tiña que haber xogado Hugo Sotelo. E Hugo Sotelo xa sabemos que pode facer partidos como os 5 primeiros da Liga, e parecer Xavi Hernández, e pode facer partidos... Creo que temos un problema con Hugo Sotelo, Non me acordo. Creo que temos un problema con Hugo Sotelo. Eu creo que non hai ningún problema, pero Eu creo que sí. Eu creo que sí. O creo que fai dentro do campo, o que fai fora, e a progresión que quizáis debería levar. Pero creo que era un problema hasta onte. Por qué? Esa memoria, porque creo que non vai ser un problema a seguinte tempada. Estamos aquí hablando en clave como se fóramos un normal. Porque hoxe non toca, é que eu quero, a ver, sinceramente. A ver, Alex, de que queres falar? De que che gustaría falar? Pois da celebración da tempada que se fixo, o contento que estamos, dos rivais que poden tocar en Europa League como ano pasado, que xa o programa post Xetafe. E a donde vamos a ir? E quen nos toca? E que viaxes queres facer? Creo que hoxe toca iso. Non decir, pois Hugo Sotelo ano que ven, ao 95% non vai estar no Celta. Que podo decirlo se queres, pero creo que hoxe non toca. Creo que hoxe é para aplaudir hasta a Edu, o utillero do Celta. Sí, señor. Pola temporada. Especialmente a Edu, de feito. Estamos facendo un pouco o balance do que foi a tempada, non? Por non falar estrictamente do última xornada. Señor Alex, vamos falar da última xornada. Celebrou vostede o gol de Ilais Moriba en Abanca Balaídos? Sí, pero tampouco foi o gol que máis celebrei na miña vida. Xorxe, tú non sei como estabas nese aspecto. Eu son moi de Europa League. Alex, capitán Conference League. Non sei tú en que barco estás. A ver, si tiro por algo, tiro máis por Europa League, porque se de ganar un título, pues ganar Europa League, ¿no? Que a Conference... Más que nada, a ver, a mí que me da medo da Conference a previa, que bueno, eres favorito, pero mellor te quedas con 2 partidos que non chegas a setembro en Europa. E hai un sorteo bastante puro, é dicir, que te pode tocar, como dito cosas, unha Brujas, e vas para casa. E quedamos con canto nos dentes 1 de setembro. Aparte, anímicamente, un pavo. Económicamente, tamén. Planificación. 8 partidos, temos os seguros contra equipos top, que acaba de caer o Milan, a Europa League, cuidado, e a Juve, que a Juve xa se contaba, pero o Milan, vamos volver a San Siro. Vamos a volver a San Siro. Vamos a volver a San Siro, como se ganamos a última vez, pues volveremos. Eu agardo que non, pero bueno, ten que voltar, se volta. Volta. A ver, eu tamén, sí, a ver, non é un campo fácil, pero bueno, que a Europa League ten nomes bueno, máis atractivos. Moito máis atractivos. Bueno, máis que nada o tema económico. A mí me gusta máis por o tema económico de que sei que vou ter 4 partidos en Balaido seguro, 4 fora. En Conference, e logo co tirón. Home, se queres pensar en ganar o título, obviamente máis fácil a Conference. Pero tamén a Conference tires unha presión de que parece que... Exactamente. Se gana o Rayo este ano, pues, te veías casi como obligado. Sí, ganar. Se gana o Rayo, tens que estar na final de ganar. Te creas unha presión que na Europa League obviamente vas ter ilusión, pero non vas a ser favorito para ganar a Europa League. Entón, son de Europa League, e bueno, que marcou Moriba, despois marcou o Getafe, non contaba tanto que o Getafe gañara, pois aí, bueno, menos mal que se puso o Celta nese momento 1-0, bueno, aseguro o tema económico, que aparte a sexta plaza, que é unha diferencia de 6 millóns de euros. Foi un dineral.
Alex, eu A ver, tío, comparto esa visión de Xorxe de que incluso tamén. dependendo do que pase co Rayo, dá a sensación que a xente quere ir á Conference League para gañar un título. E igual palmas en semifinales e parece un fracaso. Pero non só por iso, eu tamén estou con Xorxe que o, o negativo da Conference para min, o único negativo para min era a previa en verán que pode gañala porque é así. Ajá. Non só por iso, senón, si, a ver, se tipo, a priori, se tipos os equipos da Europa League e os equipos da Conference, é moito máis fácil gañar a Conference, ou é máis fácil gañar a Europa League que a Champions. Logo está o tema de que son só 6 partidos de clasificación, non son 8, e cando ti xogas contra o Pau, por exemplo, se non quedas entre os 8 primeiros, xogas tamén nesos tempos a Copa do Rei, se clasificas entre os 8 primeiros en Conference, que é o máis factible, non volves a oler Conference hasta marzo, e tes xaneiro e febreiro para non tirar a Copa a basura. E logo tamén porque en Conference non vai vir. Estáse facendo interesante. Non, que está llamando a muller, Ondoa, que sae do traballo ahora. Escoitaseme. sí, pero non te vemos. Vémoste de lado. Aí Ahora estás. sí. Ahora sí, ahora sí. E colgoulle a Vale, muller, porque que se cortou. barbaridade. Sí, Porque lle vai que caer. sae do traballo ahora e chámame. Non sei por onde iba. sí, o da Copa, sí, que iso, que podes... Tú queres gañar o triplete a eh, tomar polo bu, di que sí. Di que sí, non, as tres. podes ir a tope coa Copa, non tes 3 competicións entre febreiro e xaneiro, e non só iso, senón que cando estás en setembro, en outubro e tal, os partidos tamén contan, os que xogas en setembro e outubro contan tamén en abril e maio. Na Conference o máis probable, o máis factible, es que en fase de grupos non teñas que ir ao campo do Stuttgart, non teñas que loitar contra o Niza, non teñas que loitar contra o outro francés que vino a Balaidos, cal era? Que esa teño... O Lille. Non sei, pero o Lille, eso, non tes que loitar contra o Lille, o máis probable é que eses partidos podas sacarlos adelante se en un Ilais Moriba xogando os 90 minutos, en Borja Iglesias xogando os 90 minutos, Borja Iglesias e Moriba, o Moriba de turno, que o ano que viene é outra cousa, pero non tes que ir aos partidos da Conference da fase da Liga con todo o equipo para sacar os Sí, home, puntos que está necesarios claro que... para E incluso sacarlos chega ao adelante, punto de meter e algún logo que posible non neno, somos pois será máis sinxelo, pero bueno, a mí pareceme eso, que non decidir somos Conference todos en vez de Europa League voluntariamente pareceme unha falta de ambición. Igual o Celta non pode gañar a Europa League, pois é difícil, pero eu creo que pode ser unha competición para o Celta Europa League. A min pareceme mirar a longo plazo e non só mañá. Iso pareceme. Bueno, sí, pero xogando con... Falta de ambición a un rapaz que leva todos os anos dicindo, todos os anos, todos. O sea, dende que eras menor de idade, que o objetivo do Celta en Liga é quedar entre os 10 primeiros e loitar por Europa. E sí, o decía cando dábamos pena con Maxi Gómez cando se lesionou a todos os anos teño ese discurso. Entón, a mí na ambición non me falta. Outra cousa é que quero aspirar cousas que se non é por los cartos, porque a min se me posa elegir a Champions ou a Conference League, elixo a Champions, sabendo de sobra que non a vou gañar, pero os cartos poden vir ben para o futuro do Celta. A diferencia de cartos que hai. A diferencia de cartos que eu o decía o ano pasado entre a Conference e a Europa League non son tan diferencia de cartos. Entonces, postos a iso, prefiro unha competición máis sinxela a priori, menos exixente, para que non haya sustos en Liga,
para que podas ir tamén a pola Copa do Rei e tomar a Conference cando se pon seria, que para min a partir de cuartos de final. E se iso é falta de ambición, pois moi ben. Tú Pero queres, eu tú queres a teño a Copa, costume de non mirar só o que vai pasar mañá, senón mirar o que vai pasar despois. Eu non vou mirar o que pasa en setembro, senón o que pasa en xuño. E logo coa Europa League, que non iba a ser a primeira vez que pase, se en Liga polo que sesa as malas rachas duran 2-3 semanas máis, pois igual estás en problemas. Igual dis, joder, o Moriba estaba aos 90 minutos en Stuttgart. Borja Iglesias estaba aos 90 minutos contra o Lille. E agora mira como están Sí, que non sí, que poden sí, ir sí, nos que, focos. que a reflexión está moi mascada, Alex, Claro, pero eu creo que con todo iso, home, o Celta debe aspirar sempre o máis alto. Quedarse na Conference a ver si eres capaz de gañarlle a un equipo de Bulgaria que quedou segundo na súa liga. Bueno, está ben. De feito, seguramente a Joel Lago hubiera sido mellor para él ter minutos en clasificación da Conference League que non chegar ao final de tempada sin case ter protagonismo. Pois sí é certo, pero eu creo que, home, unha tempada para o celtismo e para o propio Celta na Europa League creo que incluso a exposición que te dá, pois moi probablemente o partido de Lyon fixo que, por que non algún xogador se plantee este ano se fichar ou non polo Celta, como un aliciente máis. Bueno, pois ou o partido co Estrasburgo do Rayo. Claro. A exposición non sei, pero Íñigo Pérez este ano vai a Villarreal. Pero un eran uns oitavos e outro vale para pasar a final da competición, claro. Semifinal, claro. Pero tamén se xoga, non? Sí, pero hai que xogala, efectivamente. E tamén é exposición, non? Que igual hai máis polo que sesa, non sei. Non sei o que fai cada un na súa casa, pero igual hai máis xente das semifinais da Conference que os 16avos de Europa League. Igual, Cando quedan 32 equipos, pois igual a xente, non sei, yendo Bayern de Múnich, igual pois non mira os 16avos da Europa League, pero xa que hai unha semifinal en Conference o que gañe pasa a final, pois igual o ve máis, non sei, Pois eu creo que non, sinceramente. Vale, a min, sendo neutral, eu non vería na vida unos 16avos da Europa League. E unhas semifinais da Conference, sí, a igual que vería as semifinais da Europa League. Pero cando máis preto estás do título, por lo que sexa, eu, por poñerte un exemplo, eu non vería os 32avos da FA Cup un Chelsea Everton, por exemplo, ni de coña. Eu vería semifinais da FA Cup a un Rotterdam. Pero que non lle des tantas voltas, Alex, que eu creo que o 95% o 99% da población súdalle 3 pares de collos a semifinales da Conference League. Posiblemente da Europa League tamén, que non te quedes con esa teima, que non vai por aí o debate. En fin, que nin eu te vou convencer, nin tú me vas convencer. Espero por cambiar un pouco de tercio que o señor Quintáns podamos convencelo. Non sei a opinión de Xorxe neste aspecto, pero o señor de Quintáns pon: Pablo, ahora que acaba la temporada, ¿se puede abrir el melón de Pablo Durán? El tipo con menos nivel de toda la plantilla, con solo 2 goles, sin regate, sin combinación y renovado hasta 2029. ¿Opinión de esta reflexión? Non sei, como no nivel tuvo está claro que non é o dianteiro top da primeira división, pero para o modelo de equipo que temos e os minutos que entra para certos partidos nos que hai que actuar de outra maneira, me creo que o rendimento de Pablo Durán dentro das limitacións que ten sempre foi positivo. Non sei que aspiramos, aparte non é o 9 titular deste equipo, non pode ser o 9 titular, pero para unha rotación e para un equipo que xoga 3 competicións que dá o nivel. Para mí Pablo Durán non é un xogador conto con el ano que ven, non como titular, pero con máis minutos incluso que este ano, que tamén tuvo problemas de lesións. A min gustame moito Pablo Durán, O sea, creo que podemos ter bastantes carencias por outros lados da plantilla, pero non me cansarei de defender a Pablo Durán. Igual que non me cansarei, por suposto, de dar a benvida a un home apuesto
contento, feliz, que xa non ten un libro na cabeza, como o señor Antón García Fernández. Boas noites. Hola Pablo, todos los demás, toda audiencia, Alex, Xorxe. Hombre, apuesto tampouco, máis contento que apuesto, iso sí, pero contento porque ademais o Celta chegou ao lugar que eu quería, que era precisamente a Europa League. Sí, Canto señor. máis alto, mellor, Pablo. Aí está, falle caso, dillo máis alto, señor Alex. É que eu penso que tampouco é unha cousa para comentar agora exactamente, non? Pero eu penso que hai moito celtismo que está un pouco, non digo que sexa Alex, pero digo que hai moito celtismo que está obsesionado con conseguir Aquí estamos dando, pobre un Alex. trofeo, un metal, non? Tocar metal, esas cousas, que está moi ben, a min gustaríame tamén, eu agardo non morrer antes de que o Celta gañe algún título, non? Pero tamén penso que se imos facer un proxecto que sexa unha mestura de canteira con xogadores de fora, con adestrador da casa, pois penso que é máis importante asentar ese proxecto, e penso que canto máis arriba chegue o Celta dende o punto de vista deportivo, económico, etc., é moito mellor. Así que, bueno, estou moi contento co resultado. Levo pois grande parte da tempada dicindo que, bueno, o xogo non me gusta especialmente, pero dende o punto de vista dos resultados do proxecto que Claudio está a levar adiante, isto é un éxito total, non? Sexto na Liga con todos eses puntos, hai que mellorar na casa, pero fora moi ben, e despois pois unha boa xeira na Europa League, e agora unha segunda oportunidade para ver se pois o Celta hai quen de chegar inda máis lonxe a tempada vindeira. Así que moi contento, tiña ganas pois de pasarme por aquí e falar con vos con un bocadiño, non? Vinte contento onte polas redes, Antón. Gústame verte feliz. E alédame que, joder, que anda por riba este feliz por unha noticia que seguramente nos tiña que facer máis felices a todos. Alex nos estaba acusando de ser pouco felices. Non sei si tú, Antón... No, pero mira, Pablo, unha cousa, Sí. digo rapidamente, unha cousa que sí me fixo moi feliz é que en ESPN Plus a canle aquí na que podo ver os partidos do Celta e, bueno, da Liga Española e de outras ligas tamén, Ajá. pois ao rematar o partido mantiveron as cámaras alí. Mira. E tiven a oportunidade pois de vivir a través da televisión esa celebración tan... Non sei, Antón, si crees que isto supón... Non sei como explicarlo. Si crees que isto supón un paso máis, pero un paso decidido no que é o proxecto do Celta de Giraldez, non? Porque eu creo que o tema de clasificarse a Europa un ano de forma circunstancial, lóxicamente falase moitas veces dun premio, non? Pero cando xa van dúas seguidas, creo que fala máis do proxecto que da propia tempada en sí. O Celta, pois seguramente de aquí a un par de semanas caigamos todos na burra de darnos conta de que, ostras, é que igual a realidade do Celta pouco a pouco está mudando. Sí, eu penso que máis que falar do proxecto, fala da excelencia dun adestrador que é o perfecto pro Celta, e da necesidade de realmente creer que hai que facer un proxecto ao seu redor. Entón, sí, sen dúbida, penso que iso é o que... É dicir, penso que non hai unha excusa agora xa pola que non facer unha aposta seria por este modelo de equipo, por este modelo de clube, e por un adestrador como Claudio Giraldez, que para min, pois, sen dúbida, está entre o verdadeiro top da liga, porque, claro, é o que ti dis, podría ser que unha tempada alguén dixese, bueno, pois saiu ben esta tempada, non? Como se di en inglés, beginner's luck, non? A sorte do que comeza, pero, claro, dúas tempadas xa, chegando a Europa League nas dúas, sexta posición da Liga, cuartos de final de Europa League, e que xa é algo que vai máis aló desa sorte do principiante, non? Sen dúbida é Claudio un home intelixente, un home que coñece o clube, que coñece os xogadores cos que traballa,
E penso que hai que aproveitar iso para realmente facer un proxecto serio. Penso que se está comezando a facer. Non se comezou por esa razón, pero hai que seguir por esa razón. Porque o adestrador do Celta, Claudio Giraldez, é un dos mellores da Liga, e eu penso que ten as cualidades para manterse durante moito tempo no banquiño do Celta, pero para que iso pase ten que haber un verdadeiro proxecto ao seu redor, porque claro, haberá moitos outros clubes, e xa os hai, que queren facerse cos seus pois co seu coñecemento e queren atraelo, non? E penso que o Celta ten que atraelo dese xeito, deixándolle claro que hai un proxecto ao seu redor, non? Sí, Que é o que penso que quere a grande parte do celtismo, por outra banda. a min dame un pouco de medo esa maneira de explotar Claudio Giraldez a súa plantilla, que é unha virtude, pero que chegará un momento no cual Claudio pode decir, oye, está moi ben sacar rapaces, pero que isto non sexa a única solución, porque vai haber un momento que nos pasemos de frenada. Aí estaría o proxecto, Pablo, aí estaría o que realmente sería un proxecto serio ao seu redor. Agardo que eso sexa o que ocorra nos vindeiros anos. Non sei, Alex, si compartes un pouco esta idea de en que punto estás tú agora mismo e que crees que vai pasar. Si realmente a min dá má sensación, xa o adianto, de que o Celta sigue pondo pedras, de que sigue construindo pouco a pouco, con serenidade, pero que quizáis o derroche, a maneira de apostar por exemplo, por un adestrador por Rafa Benítez, pois igual debía ser esta tempada dicir, vale, isto é o que hai, estamos nun momento moi doce da historia reciente do Celta, pero é que igual estos trenes tardan en volver a pasar. E igual agora non hai que seguir construindo con cabeza, sino que debería ser esta tempada a de apostar por todo e realmente, oye, tes alicientes de retiradas. Tes ademais, en principio, unha situación financiera un pouco máis favorable que nas últimas tempadas. Oye, podes te parar a pensar si realmente a hora de comprometer ou de arriscar un pouco máis debería ser esta tempada sí ou sí. A ver, comenzaste a pregunta preguntando en que punto estou. Ajá. Eu estou no punto de opinar sobre o que se dixo de Pablo Durán que non me preguntaste a min. Ajá. Tes razón. Adiante, por favor. Pois, a ver, vou tentar, es que xa me quentei un pouquiño coa conferencia Europa League, vou tentar decirlo coa maior tranquilidade posible, vale? Ajá. As 2 temporadas europeas veñen xogando Pablo Durán 30 partidos. Sei que os siareiros o sabemos todo, sempre, pero polo que sexa, se Claudio é tan bo adestrador, o primeiro defensor de Pablo Durán é Claudio, o primeiro. Espello no que, bueno, non sei, espejo no que mirarnos a Claudio, por exemplo, vemos o partido do Girona, o analizamos, e vemos que con Pablo Durán no campo o Celta ten o 70% da posesión e sae Pablo Durán do campo e o Celta perdendo vais a ter o 38% da posesión porque nadie presiona o balón. Dito isto, para non alargarme moito máis e facer o programa hasta as 2 da mañá, convido a xente a ver os goles e asistencias por minuto que ten Pablo Durán dende que debutou co Celta. E se o míster, para o míster, Pablo Durán é titular, porque é seguramente o máis titular da dianteira, e se non xogou, cousa que igual moita xente non sabe, se non xogou a última mitade da tempada, é precisamente
porque non ten unha lesión, ten dúas. Estivo xogando fodido non, fodidísimo, como ao nivel que pode estar xogando Pablo Aspas, porque a xente sabe o do ombreiro, pero que pregunten polo Pablo pubis de Pablo Aspas. Durán. Chamoulle Pablo Aspas, No, dixo Pablo, Aspas, ¿no? Supoño que é como un vocativo aí, ¿no? Que se o baixón de Pablo Durán, que todos vimos que non é o mesmo Pablo Durán que o ano e medio anterior, igual é porque xogou porque é Pablo Durán, cando outro xogador seguramente houvese parado por cousas que incluso a recomendación era operarse. Entón, para min, en resumo, 2028 queda moi corto esa renovación, para min. Pero que saberei eu que son un xareno máis. Pero se tanto confiamos en Claudio, igual hai que confiar nos xogadores que son chaves para Claudio. E aí están os datos. 30 partidos xogados de Pablo Durán en 2 ligas nas que imos a Europa. Ahora, seguindo coa pregunta que me dis de apostar todo ou non apostar, creo que xa o fixemos outras veces. Operación retorno e demais. E demais non. A derradeira vez que o fixemos viñeron un adestrador campeón de Champions, un Jonathan Bamba campeón da Ligue 1 con Nicolás Pepe, que non aposta, Alex. un Carles Pérez que fixo un ano pois bo no Celta. Che, dame unha pereza empezar a pensar nesa época, mira que está aí ao lado, Dios mío, tío. No, é que a Un xente Ai creo Núñez que cun dineral. é moito historia. Empezar a gastar cartos así como así. Un Unai Núñez que aínda non quitamos de enriba, como Carles Pérez. Entón, apostar, sí, con cabeciña, tamén. Que moitas veces é mellor facer as cousas con cabeciña que facer as cousas a... Venga, Sí, 10 millóns bueno, por ti, venga, coño. pero estarás de acordo conmigo, Alex, en que era máis loucura pagarlle un dineral a un adestrador que ten pouco que ver ca túa filosofía a ese mismo músculo económico apostalo para unha tempada como a que lleven o Celta. Sí, pero a ver, estamos falando de apostar. E ti apostaste por un adestrador que moitos decíamos, e me incluyo, que non teño a verdade absoluta nin sempre teño razón, me incluyo, en que é un adestrador que por fin máis vistosamente ou menos vistosamente, pero vai garantizar resultados. Entón, repito, se a túa pregunta vai por gastar e poñer 30 millóns no mercado e tal, a miña resposta é non. Se a túa pregunta vai facer os trocos que ten que facer precisa o plantel, falalo con Claudio e ir con cabeciña por todo, sí. E repito, o mercado de fichaxes vai ser, para min xa o é, vai ser moi ilusionante. Pero tampouco se van gastar 40 millóns en fichaxes e imos estar moi lonxe de facelo. En que punto? O sea, apostar sí, estou seguro de que se vai mellorar moito o plantel, moito, sobre todo cos contratos que quitas de enriba e coas máis que posibles saídas que podan darse. O único lunar que me queda deste mercado de fichaxes é Carles Pérez. Que sigue, non? E vai ser unha loita moi... Non, si, non. Que este ano tocalle cobrar máis que o ano pasado e a ver onde o colocas. Madre mía. É unha... É a ficha máis alta e con diferencia do equipo. Non sei como está o tema Entón, Iago en ficha, verdad? Non sei como quedou o tema Iago en ficha, non li moito tampouco estas semanas. Iago vai cobrar o mesmo, pero en 3 anos. É dicir, este ano vai cobrar unha terceira parte do que cobraba o ano pasado. E o primeiro ano é futbolista e o segundo ano na directiva. Así que liberamos cartos con Iago Aspas. Hombre. Pero con Carles non nimos... de feito, Carles ten un contrato de cada ano, non moita diferencia, pero vai cobrando un anaco máis.
Como aquel Así Denis. que Bueno, quitando o tema Iago, que falaremos ahora do tema, non sei, Xorxe, no tema de apostar, como pensas ti? Si non debemos volvernos pillar os dedos como xa nos pasou anos recientes, ou si chega o momento de apostar e de tratar que o Celta dé un salto para bueno, non deixar atrás o modelo de canteira e todo o que nos trouxo hasta aquí, pero sí que quizáis ter certos recambios ou ter unha columna vertebral por moito máis nutrida que esta tempada. Máis que apostar o que hai que acertar, que é fácil dicilo, non vai ser unha cuestión de tirar a casa pola ventá, que o gran déficit que temos é que seguimos arrastrando os contratos da época do señor aquel do Paris Saint-Germain, que estivo aquí uns meses e que firmou uns contratos con anuencia do clube, por suposto, que seguimos arrastrando. Temos o caso de Carles Pérez, o caso de Unai, está Manu Sánchez, que cobra bastante menos, pero bueno, está aí tamén o tema aberto. Volverá Manu Sánchez despois da que lle caeu en Balaídos. Pois a verdade, polo posto é onde máis necesidade temos. Obviamente eu prefiro que non veña, pero obviamente un lateral esquerdo hai que fichar. E se xa temos un aquí, home, supoño que non quedará, pero bueno, tamén se o colocas, onde o colocas, home, a mellor o Levante quere seguir contando con ele. O que dices de apostar, non sin tirar a casa pola ventá, máis que apostar é que hai que reforzar o equipo, porque a plantilla ahora mismo que seguros que continúen, pode haber 12 xogadores. Entón tens que acertar con xogadores de un perfil máis baixo, aí no mercado hai que moverse ben, 3 xogadores de certo nivel, pero non top, como se fala aquí, Espí, sí, claro, Espí, o Fede Viñas, pero son xogadores que vai a querer todo o mundo, é que non está o Celta, ahora mesmo non podemos competir co que lle van a ofrecer. Pero entón temos un problema se o Celta non pode estar competindo por esos xogadores, creo eu. Pero que son xogadores que están no mercado ahora mesmo que todo o mundo se está fixando neles, é dicir, son xogadores que todo o mundo é fácil dicir, bueno, que van a fichar? Pero por que Carlos Espí non querría vir ao Celta? E preferiría ir a unha escala superior rollo Atlético de Madrid. Chegado o caso. Non é suficientemente atractivo o proxecto do Celta para ser un escalón siguiente a moitos equipos na progresión de futbolistas. Bueno, atractivo para nós, pero se lle ofrecen 3-4 anos un equipo grande para cobrando triple, home, é moi atractivo o Celta, pero ao final os xogadores tampouco somos aquí o centro do nivel. Obviamente que sí, que va a ter máis minutos aquí, va a estar en Caixar mellor, pero ao final os xogadores o que buscan é pasta e ter un primeiro contrato potente. Pablo, Ajá. ¿Dónde quedou o teu discurso da ambición? Por que Carlos Espí non iba a querer o Atlético e xogar a Champions en vez do Celta? Se non xoga, pois é un motivo, e sobre todo se é un paso adiante que non está preparada. Pero que película me estás contando de Carlos Espino Atlético de Madrid por querer que o Celta xogue unha competición que volve a xogar, que chegou a cuarto de final e que seguramente teña mellor plantilla para o que ven? Igual a ambición está para unhas cousas, pero a outras non. Se todo na vida é a ambición é o máis alto posible, por que Espí vai preferir o Celta que o Atlético? Pois porque seguramente para chegar ao Atlético de Madrid, a longo plazo. Para chegar ao Atlético de Madrid, un paso intermedio agora mesmo pode ser o Celta, unha boa maneira de avanzar na súa carreira. Que pasa? Eu creo que o Celta xa está preparado para dar o paso a Europa League e non a Conference League. E tú crees que ese paso do Celta é inferior ao que eu lle dou. Por lo tanto, a túa ambición queda bastante relegada ao meu pensamento. O ano que ven falamos. Por qué? Por si perdemos en 16. Oxalá teña razón. Pero é moi difícil demostrar que tú teñas razón. ¿No? Ou vale o Rayo, esa está, ¿no? No, mira o Rayo. Mira o Rayo, xa. Non, mira o Rayo non. Oxalá o ano que ven, polo que sexa, que pode pasar, estivo a picos de pasar este ano, non pasemos apuros en Liga. Por exemplo. O sea, hai moitas razóns. Estuvo a piques de pasar. ¿Eh? Estuvo a piques de pasar, dices. Que podemos...
Ostras, eu vexo moitos equipos por debaixo do Celta. A mí... Sí, sí. Sí, sí. A 3 partidos, ¿no? Bueno. Pero Pero 3 partidos, ¿sabes dónde está claro, Rayo? 3 partidos O non, Rayo uns cuantos máis, está porque a se clasificar pelean a entre eles. Conference. Sí, o Rayo está a piques de clasificar a Conference, verdade? Efectivamente. Vale, mira a ver dónde estaba fai 5 xornadas, en descenso. Moi ben. 5 xornadas. Pois son 5 xornadas que é un grueso importante dun campeonato doméstico, efectivamente. Pois en 5 xornadas pasou de baixar a segunda a casi estar en Europa. Porque gañou todo. O sea que vamos baixar a segunda división por xogar a Europa League. Ahora xa xa é o seguinte nivel. E despois hai que vir aquí contentos e pensando a donde íbamos viaxar. Pero isto que, tío. Que non digo iso, pero que a veces é bo ir pouco a pouco. Bueno, pois para min... E o Celta, este Celta, e podes falar ou podes escoitar a Claudio Xiraldez, este Celta é moi inestable. Entón por que celebraron outro día o gol de Ilas Moriba? Ti non tes dos planténs para loitar a Liga e a Europa League con plenas garantías. É dicir, ti non tes o plantel que pode ter o Villarreal. Home, claro. Por exemplo, pues, sí, que claro. o Villarreal se levan un susto por xogar a Champions, pois igual xa, pero o Villarreal se non xoga Gerard Moreno e Mika Utache, xoga Nayoce ou Luguaselli. Se non xoga Pepe, xoga Buchanan. Se non xoga Moleiro, xoga Alfon. Entón, o Celta ten iso. Estamos querendo decir que 12 xogadores neste Celta ten que ir fora porque non dan o nivel. Así comenzamos o programa, verdad? Pois a mí, ir a por Europa League e outro ano cos titulares tendo que xogar 90 minutos fin de semana e entre semana en outubro, dame medo. Medo non, respeto. Non me convences, Alex, non me convences. Non, que non quero convencerte, pero eu estou expresando as miñas opinións porque parece aquí que por preferir ir pouco a pouco, repito, alguén que di que o obxectivo do Celta a principios de ano é a permanencia, para min non, niso non estou de acordo con Xiraldez. O obxectivo do Celta ten que ser estar entre os 10 primeiros, e así o marca a historia, e así o marca o actual, tanto o pasado como o presente. Para min. No. Eu estaba só no barco en xaneiro do ano pasado, cando eu podo apostar capturas, puxen en riba da mesa 2000 de que o Celta chegaba a 3 derradeiras xornadas loitando por Europa, non que clasificábamos. Iso en un calzón que tive horrible. O dicen, e Mario Seijas estaba no grupo, está de testigo. Pusen 2.000 euros para que veas o que a ambición miña é o que confía o equipo. Pero creo que temos que ser consecuentes co que pensamos nunos temas e outros. O tema de Carlos Espía, ahora que dis que por que non o Celta e o Atlético, creo que choca frontalmente co discurso que me diste antes da ambición. Para mí sí, porque se eres ambicioso vas ao Atlético, non ao Celta. Se aspiras ao máximo, se sempre tes que aspirar ao máximo, aspiras ao Atlético, non ao Celta. E eu tiven un exemplo así este ano. Por exemplo, o meu equipo, eu collín este ano un equipo que o ano pasado tivo unha victoria en Liga e este ano xogaban nunha categoría superior. Pero que me Esa era un milagro salvalos. E eu salvei ao equipo sabendo que iso é malo, porque a rapazada que ven, porque estes rapaces pasan a cadete, eu paso a cadete con eles, pero a rapazada que ven non está preparada para xogar o ano que ven nesta categoría, porque a maioría son alevíns que suben a infantil. De que me estás falando? Pero o meu traballo como adestrador é aspirar ao máximo, por iso entendo a Claudio Xiraldez ou a plantilla. Pero aspirar ao máximo neste caso deste clube de Vigo é o mellor, para min non, porque o ano que ven vai ser moi frustrante para os rapaces que chegan. Por iso, sempre estar no máis alto a veces é moi contraproducente. Podo poner o exemplo do Girona tamén. Iso que dis ten sentido para min se o obxectivo do Celta fose gañar a Europa League. Pero ninguén dixo, a lo menos eu nunca dixen que o Celta tiña que gañar ou que ia gañar a Europa. Eu o que vexo é que o Celta se clasifica para xogar a Europa League, que é a competición máis alta esta tempada a que podía aspirar, porque realmente
a Champions League non é o caso, Ujú. entón eu estou contento de velos aí e entendo que se hai ambición e non a ambición de gañar a Europa League, senón de facer un equipo competitivo para xogar a Europa League e a Liga, que realmente a Liga é o máis importante para min. Por iso eu estou de acordo con Giraldez niso, e non estou de acordo con Giraldez en todo, pero sí nisto, que o Celta comeza todas as tempadas co obxectivo do Celta na Liga. Eu teño tres palabras para iso, tres verbas para iso que a dicen moitas veces. Para min hai tres etapas ou tres, non sei, tres etapas por así na tempada. Para min a obrigación, estamos obrigados a salvarnos e así o marca a historia e o presente do clube, o obxectivo que é quedar entre os 10 primeros e as aspiracións que é xogar Europa. O obxectivo é donde tes Estou que de estar. acordo. A obriga moi por debaixo do que tes que estar. E as aspiracións que é estar en Europa, para se chega, moi ben. Se non chegas, non é un fracaso. Pero para min, a obriga do Celta, para min sí que é moi mediocre decir o obxectivo é manternos. Non, para min é a obrigación do Celta. Pero O ese, obxectivo é quedar entre os ese 10 pode primeiros. ser o obxectivo, Alex, porque iso é o que marca todo o demais. Se baixas a segunda división, todo o demais non ten sentido ningún. Non, pero sí, pero a ver, eu digo que o obxectivo, para min, o obxectivo, se ti dis o obxectivo é salvarse, ti podes aprobar unha tempada no que o Celta queda 17º. Eu non a aprobo. Non. Eu aprobo unha tempada no que o Celta queda 10º. Por iso, para min, o obxectivo é o 10º. Salvarse é a obrigación. Para min. Pero se o Celta, pero entón, segundo iso, se o Celta queda 12º, tampouco Sí. aprobas. Non, pero estáis máis cerca do obxectivo. Se o Celta queda 12º, pois podo poñerle un casi suficiente. É dicir, estás por debaixo do que deberías, pero sirve. O típico, ti que eres profesor, o típico 4,5 que se convierte en 5, que en realidad é un Ou ao revés, 4,5. ou ao revés, Te cuidado. has esforzado mucho, venga, tira. O ao revés tamén. Para mí é eso. Pablo, estou agardando a que lle digas ao señor Antón que non é ambicioso, porque eu, para min, o obxectivo da tempada que ven na Europa League sigue gañala. E a Copa del Rei tamén. Claro que non. Competición se non é para gañala. Bueno, No. tes que ir a... Xogas unha competición para gañala, claro que sí, non a vas perder, pero eu aspiro para mí, gañar a Europa League non é imposible. Por lo tanto, bueno, eu non digo que sexa hostia. posible, digo que non é o obxectivo do Celta, vale, non. sí, pero para min sí é a aspiración. É decir, Bueno, eu aspiración, xogo sí. unha competición como esa é para gañala. Pero a aspiración non é de estamos- todos os equipos que participan nesa competición, porque senón nin comezan a xogala. Sí. Como? A aspiración ten que ser para todos os equipos, non? Eu, A se Xorxe fose o dalle a Rayo risa. Vallecano, pois igual iba a disfrutala. Para É que a mí dame a sensación, Alex, de que é posible que estamos a dicir as mesmas cousas con Eu creo que termos tamén. diferentes, non? Eu creo que neste caso o dicionario estaba xogando unha mala pasada. Pero creo que a conclusión é a mesma. Quero dicir que en xeral estamos de acordo, pero quizáis as verbas que utilizamos son diferentes, non? Pode ser, pero eu se vou a Europa League é para gañala. Senón, Aí sí, con eso sí que non estou de acordo. Penso que a aspiración é esa, pero tamén a realidade é a que é, non? Xa vimos esta tempada, non? é moito máis factible que a gane a Juventus que o Celta. Pero, para min, pouco ten que ver unha Europa League con unha Liga, por iso das eliminatorias, e que moitos rivais van caer con outros rivais. Eu veo moi factible, a igual que unha Liga 38 xornadas, me plantexo quedar por enriba da Juventus. Bueno. Que non. Unha Europa League sí que creo que podes quedar campeón tendo a Juventus aí, porque a Juventus pode caer con outra xente, ou podes gañar unha final ou unha semifinal a Juventus a doble partido. Simplemente, entón, para min por iso a Europa League, es que non podes comparar a Liga coa Europa League, porque a Liga sí que marca toda a regularidade e non te permite fallos casi desde agosto hasta maio. A Europa League ou Conference. A min, por exemplo, pareceme máis fácil de gañar a Champions League
Hostia. que a Liga, sendo o Celta, para min sí. Por qué? Porque a Champions League son 17 partidos, e 17 partidos no que podes ter Engañar. unha expulsión no minuto 5 como o Lyon, tal. Con eses equipos, con os equipos que participan na Champions League, se faz unha liga de regularidade de 38 xornadas, o Celta queda entre os 3 últimos seguro, porque non ten plantel para competir de tú a tú 38 xornadas. Entón, por iso digo eu que a Europa League, para min, a aspiración, A se ver, non a gañas, é un Alex, fracaso. que din polo chat que repartamos, que Xorxe Paz, eu quero saber a súa opinión sobre isto que estamos falando de obxectivos, obrigas e aspiracións. Eu estou bastante de acordo con Alex, a verdad. O objetivo é configurar un bo equipo que compita como está facendo e a partir de aí o que se vai dando a competición. Se tú tes un bo nunha liga, se tes un equipo ben traballado, vas a estar arriba ou na zona media. E en Europa o mesmo, é dicir, o objetivo é formar un bo equipo que funcione ben como está estes anos. É dicir, unha liga, por exemplo, obviamente quero ter unha salvación tranquila como este ano. É dicir, que non sei se noveno, décimo, undécimo, e que en primeira división para min é unha igualdade tremenda. Entre o posto número 10 e o 20, eu non vexo ninguna diferencia de nivel. É dicir, xa se viu este ano. É dicir, que podemos estar metidos aí nesta loita tola aí abaixo da que nos libramos de estar sufrindo o último mes. Por un marxen de, como di Alex, de 3 partidos. Non sei que a diferencia entre o Girona en puntos e Girona e nós, e entre o Girona e foi o Getafe, que o propio Valencia estuvo onte a punto de meterse en Europa, Valencia. E o Sevilla porque pinchou con Madrid que con nós, que se non se metía en Europa un equipo que estaba descendido absolutamente fai un mes. É dicir, que a clase media en primeira división para min o posto 10, 9, 10 ao 20 a diferencia son mínimas. E o Celta vai estar Igualado a baixa, por desgracia. igualado Sí, vai ser, pero o está Celta clarísimo. vai estar nese pelotón. Quizás ten un pouco máis de calidad, ou por non ter máis historia que outros equipos, pero no que ven xa facendo contas. Van a estar un Osasuna, un Alavés, un Levante, un Elche, un Racing Santander, un Deportivo, un Getafe. Vai haber un pelotón de 10 11 equipos, máis algún grande que se veña abaixo como Valencia e Sevilla, e o Celta vai estar aí. Se o fai mellor que os demais, pois vai estar como estos anos, sexto, sétimo, octavo, pero a mellor podemos ter unha época que estés aí bordeando o descenso. É dicir, o objetivo, a ver, non é un objetivo, é dicir, o Celta, a min, a tranquilidade de que este en primeira división. Eu non quero ver un descenso do Celta que se van cumplir, claro, porque estas novas generacións agora, a xente, nós vivimos o Celta que vivimos nós, aquí, non sei a idade vosa, pero eu teño unha certa idade, era un Celta que era baixar, subir, non pasaba 3 anos sin vivir un ascenso ou un descenso. E o último descenso se cumplirán 20 anos o ano que ven, o último descenso. Hai que ter 35 anos, máis ou menos, ou 30 e poucos, para que un celtista lembre un descenso, que era algo habitual na historia do Celta. Non digo que o objetivo que sexa quedar 17, pero non hai que marcar ese objetivo. É dicir, o Celta vai estar un pelotón de equipos igualado. Pero 30. Digo por ter fai 20 anos dun descenso, calculo que ter 12 anos para ter un pouco de coñecemento, é dicir, toda a xente que ten de 30 anos 2007 ou algo así foi, non? 2007, un día triste co Mallorca na casa, e despois de ganaste os 3 últimos partidos e baixaste. Un descenso, e perder unha final de Copa, pero un descenso sobre todo é algo durísimo, que o celtismo, por sorte, non o está vivindo nos últimos 20 anos, pero para min, a miña tranquilidade é esa, non, a poder ser como agora, é dicir, se está sexto, sétimo, octavo, que levas 2 anos aí. Pero bueno, é que non hai que marcar os objetivos. En Europa, pues, competir, como se competiu este ano, é dicir, paso a paso, primeira fase, meterte si pode ser nos 8 primeros, e se non, pois no 24, te toca a seguinte rival eliminalo, seguinte eliminalo, e chegar onde se poda. Por nome non son máis favoritos. Pero bueno, é dicir, se tú tes un bo proxecto, as cousas saen ben. O que tens que facer é un bo proxecto de club, de equipo, de plantilla. A partir de aí, normalmente os equipos que teñen un bo proxecto como temos nós agora mesmo, van sair ben as cousas, pero objetivos, eso de salvarse, bueno, é o mínimo que hai que ter, pero bueno, é unha exigencia por historia, sí, por supuesto, por límite salarial, por mil cousas, Sí. pero que vamos a ter un momento, habrá meses que vas a sufrir, como sufrimos este ano, que canto tardamos en ganar o primeiro partido? Efectivamente. Vamos, que a situación non era tan bonita, é dicir, logo porque, bueno, porque a Liga foi así de rara,
Pero vos solo pensar que estas jornadas de outro día, en lugar de estar pendendo se nos metemos en Europa League con Conference, estás aí con Facendo como estuvo contas. Levante, como estuvo Osasuna que estaba salvadísimo, que estuvo loitando con Europa. Fai un mes que facemos quen decíamos, era Osasuna Getafe ou nós, os que loitamos por Europa. E Osasuna de milagro non se foi, un proxecto como Empatado a Osasuna, que é un proxecto puntos. super serio, claro, pero que é un proxecto super serio, que totalmente consolidado en primeira, pois non se foi, pois, por un pelo. É dicir, que hai que disfrutar e hai que decir moi meter na cabeza, é difícil, que o Celta non foi sempre isto, estamos disfrutando disto, pero non sempre foi esta non é a realidade celta de sempre, hai que disfrutar e levar o lala, pero iso é moi complicado, porque a ver, o efecto generacional é algo inevitable, é dicir, a xente que vai ahora ao fútbol pois pensa que o Celta é un equipo que vai a Europa todos os anos, non loitar contra iso é moi complicado, pero é un perigo, non sei se escoitei estas palabras a Claudio ou alguén do club dicir algo parecido fai pouco, bueno, non, foi a Juan Carlos Álvarez do Faro de Vigo, pues un tuit fai unhas semanas dicindo que claro, que hai que correr este risco generacional ahora mesmo do celtismo de que claro, que non de que está vivindo esta realidade moi bonita, pero que é inevitable que a xente non sexa consciente de que isto non foi sempre así e non sabemos como será, por moito proxecto bonito que teña. A realidade económica do Celta é a que é, e por sorte hai equipos enormes en outras categorías, onde está Zaragoza, ahora mesmo, unha cidade moito máis grande que tiña que estar en primeira, onde está Alicante, onde está Murcia, onde está Córdoba, do que hai que disfrutar, pero bueno, eu non son de objetivos, vamos, Pois moi bo resumen, a verdad. Gustoume. Si é certo que eu non creo tanto neso das potencias das cidades como único motor dos equipos, pero creo que Vigo e o Celta suma un pouco de todo, e sí que creo que o Celta para eso, para ter un aprobado, que é un pouco o que lle podes obrigar a un estudiante, pois sí que ten que conseguir esa permanencia, para min holgada, por calidade, por presuposto, por historia e por todas estas cousas que enumeramos. Bueno, máis alá deso, un dos motivos, Antón, que me leva a pensar tamén un pouco así, é contar cun futbolista como Iago Aspas. Hai que abrir ese Sí, melón. Hai que abrir ese melón. eu estaba seguro de que ia deixalo o equipo en activo e que ia pois facer a súa ou tomar a súa decisión de retirarse esta tempada. Supoño que os bons resultados do equipo, a volta a Europa, etcétera, pois fixeron que se manteña un ano máis. Penso que é moi intelixente Probable. esta idea da renovación multidisciplinar, non? A idea de que comeza sendo xogador, pero despois estará unido ao clube doutro xeito diferente. Dame a sensación de que esa é a intención do clube e tamén de Iago Aspas continuar ligado ao clube dun xeito pois máis ou menos semellante ao caso de Vlado Gudel, por exemplo, non? que sigue aí como parte do organigrama. Claro, Iago Aspas sendo un xogador que é realmente insignia do celtismo, vai máis aló do que un futbolista, non? Entón, eu estou moi contento de poder disfrutar del un ano máis sabendo que non é se vai de case todo, como non? Sí, que non se vai de todo, que é casi como a xira final, pero a xira final como xogador, ¿no? Pero que despois vai continuar ligado ao clube, porque penso que eso é moi importante, porque realmente se estamos a falar dun Celta que é un proxecto, temos que falar do futbolístico, o deportivo, pero temos que falar do institucional tamén, non? Entón, é un paso vendado, tendo o meu punto de Sin vista, duda, non? sin duda. E, bueno, pois como seareiro, Obrigado igual terei tamén, a oportunidade un ano máis de disfrutar da presenza de Iago Aspas, sexa cal sexa esa presenza. Eu tiña a sensación de que non ia ter esa oportunidade, de que ia deixalo xa esta tempada, e estou moi contento de ver que non é o caso, porque sí é certo que Iago Aspas semella unha exaxeración dicir estas cousas, non? Pero é máis que un futbolista pro celtismo, non? E penso que esta derradeira tempada como futbolista a dar esa oportunidade de recoñecer todo eso pois ao longo pois dos 10 meses que dura ou que remata durando a tempada, non?
Así que sí, moi contento. Bueno, se estivese escoitando Iago Aspas, que seguramente está, Pablo, Hombre, pois a, aos meus parabéns dende Tennessee. non sei, Alex, en que punto estás tú co tema Iago Aspas. Eu creo que era un pouco un secreto a voces. Eu non comparto o de Antón, creo que sempre tuve máis ou menos claro, igual algo máis que o propio Iago, que, bueno, o día que se fora iba a anuncialo polo menos con 6 meses de antelación. Creo que máis alá dunha referencia no Celta, unha referencia tamén na Liga Española, seguramente lle pique o gusaniño de ver como se despiden outros grandes futbolistas que ten esta liga, que tiña que ser algo anunciado. Si non estaba anunciado a falta de unha, dúas xornadas e demais, bueno, lóxicamente, como el mismo dixo, volver a xogar por Europa, volver incluso a xogar un posible derbi que se acaba confirmando, e demais, Iso tamén. pois pode ser un aliciente extra. Pero a min dame a sensación, Alex, de que íbamos a ter Iago Aspas polo menos para unha tempada máis. Inconsciente de min, é unha cousa que aparcas aí e non pensas máis, non? Bueno, será unha máis e despois xa veremos. Bueno, pois chegou o momento no cual vai ser unha máis e despois acabou. Creo que vai ser algo que partido a partido temos que ter na cabeza e disfrutar dos minutos que teña, porque inda que siga aí e parezca que seguramente a salida non sea tan dolorosa, pois creo que sí que vai ser un antes e un despois, como decía Xorxe, pois para moitos celtistas como a min que non conciben ou casi non recordan xa como era un Celta sin Iago Aspas. Sí, un Celta sin Iago Aspas, pero non un Celta sin a figura de Iago Aspas merodeando con estar no Celta ou posibilidade de regresar ao Celta por estar de Erasmus. Todos os ciclos acaban na vida, estivimos máis preto de de acabar do que a xente pensa, porque se non chegamos a ir a Europa, o derradeiro partido de Iago Aspas era contra o Sevilla. Pero disfrutalo, que disfrute na medida do posible, xógase moitas cousas renovando un ano máis, e creo que por o derradeiro soño que lle queda na cabeza, que parece que ve factible, non fácil, pero ve factible facelo, Que? pero Iago Aspas levantar algo co Celta. Pero Iago Aspas está moi, en letras grandes, fodido, e a recomendación médica hasta onde eu sei foi que non seguise, incluso pudendo ter problemas para o resto da súa vida. Entón hai que valorar moito o que fixo, as gañas e o amor que ten polo Celta, e a disfrutalo. E gustaríame que os españois deixaran de ser tan catetos, porque A ver, Iago Aspas é un xogador pouco aplaudible. A min tocaríame os collos enfrentarme a Iago Aspas. Eu teño que admitilo que cando o vexo bracear e tal, ou tirarse o chan ou non sei que, a min tocaríame un pouco os collos. Eu entendo a xente que lle pita a Iago Aspas. Agora ben, Alex, e perdón por cortarte, unha vez dada a noticia, o meu espero que en todos os lados se lle aplauda a Iago Aspas. Pois eu agardo que en máis da mitade dos campos non. Eu agardo equivocarme, pero as persoas de hoxe en día, iso de trocar as opinións porque sí, non o vexo. Sí que estou seguro que en absolutamente o 100% dos campos vai ver certos sectores que aplaudan a Iago Aspas, pero os silbidos vanse escoitar, creo eu. Oxalá que non, porque creo que non o merece, e creo que o típico xogador que en todos os clubes encantaría terlos. Para min non é o mesmo que, non sei, que outros xogadores máis polémicos, pero que son máis antideportivos, por así decirlo, pero o único que podes botarlle en cara a Iago Aspas é que protesta moito ao árbitro, e iso é porque no Celta non hai nin Deus que proteste,
Sí, pero non rasca. Eh, Non é Raúl xa está, García. porque Non é porque Raúl iso, García. non quero dar nomes, pero iso me entendes? O sea, como capitán dun clube tes que protestar ao árbitro, se ves, é un rapaz que vive o xogo como viven moitas persoas moi competitivas. Eu, por exemplo, eu vivo os xogos así, cando era xogador, sobre todo, coa idade creo que vas, aínda que Iago todavía é futbolista, e non sei, es que tampouco hai, se fose un Javi Navarro da vida que é moi sucio, ou Dani, o delantero do Betis, non sei se recordades a Dani como diantero do Betis, non sei, pois o entendo, eu sería o primeiro que non quero unha persoa así no meu equipo, pero es que ya a parte de protestar e tal, porque se me dis que a veces se tira, que xogador hoxe en día non se tira? O sea, todos intentan, porque al final se non te tiras en determinadas accións, o árbitro non pita. O te tiras ou te tiras, entón. Non sei, pero agardo que teña a despedida que merece, porque Vaya. sen dúbida é un histórico da Liga. E a poder ser que é unha cousa que me quedei pensando outro día, que non sea a Liga Española capaz de facer a catetada de por o último partido de Liga fora de Balaídos. Porque eu estou me vendo nesa... Non sei se se escolle, se é sorteo puro, non sei como é a cousa, pero Vas fino, hostia, hostia, sería... vas fino, tú. Se Griezmann non se xogou o derradeiro partido na Cerámica, ti pensas que a Liga vai pensar no Celta, sí, hombre. Bueno, hai un 50% de posibilidades, ¿no? Joder, pues sería... A ver, pero quero decir, o de Griezmann non era anunciado. O clásico o vas a ter en outubro, Sí, Eso, sí. xa te digo. Ahora China, ahora China. Xorxe, por rematar con este tema. Non sei como vives tú, porque tú sí que viviche bueno, igual que Antón, igual que Alex, igual son eu o único que non viviu o nacemento de Iago Aspas ata a despedida de Iago Aspas. Creo que sí que vivín o grueso, sobre todo no momento que se foi, desde o momento que se foi a Liverpool, moi probablemente, que iba ca miña camiseta de Fernando Torres do Liverpool por Vigo, e a xente decíame que por que non me puña Iago Aspas. E, bueno, pois deixame primeiro que empece a temporada, non? Desde aquelas é que claro, podemos falar aquí de poesía e decir que é moito máis que un futbolista, sentir as cores e demais, pero creo que realmente cambia o paradigma do Celta, porque o día a día de cando acaba o partido encendes a radio, viaxas a algunha outra cidade de España, pois é Iago Aspas, un gran motivo de todas estas cousas, non? De halagos, de que te vayas a dormir Mesmo en con... Tennessee, xa che podo dicir tamén que algunhas veces algunha persoa me viu coa camiseta do Celta ou coa miña mochila do Celta cando vou a arbitrar os partidos de fútbol dos institutos, din, Celta de Vigo, Iago Aspas, pois efectivamente. Así que mesmo aquí, mesmo en Tennessee. Efectivamente, que creo que vai moito máis alá, e seguramente, bueno, que agora este sendo un bastante menos protagonista, que quizáis o nivel en algúns casos non este acabándolle de dar en certos partidos, pois creo que lóxicamente un antes e un despois. Que vai cambiar moito a maneira de xogar do Celta de aquí a 10 meses a de aquí a un ano? Pois igual, seguramente non. Pero todo o que non é xogar, o propio estatus do Celta, bueno, é un equipo competitivo e ademais ten a Iago Aspas. No, ten cuidado, porque nós temos a Iago Aspas e todo é posible. Pois vai ser moi difícil seguramente atopar outro xogador co cual podes pensar que todo é posible e que ademais esa do Celta e que sobre todo ese sea un motivo principal polo cual o Celta xa capaz de reter un futbolista destas características. Non sei que esperas destes últimos 38 bailes de Iago Aspas, máis os que veñan por parte da Copa e da Europa League. Bueno, estes momentos emotivos en cada partido. Vamos a disfrutar de 2 minutos sabendo... Este ano tiñamos a incerteza de saber se seguía ou non. Ahora, para ben ou para mal, sabemos que que quedan 365 días e cada partido, cada campo que visite para el vai ser o último, tamén vai ser emotivo para el. E, bueno, un período de adaptación que, como Iago Aspas, non vamos a vivir outro xogador igual, por lo menos a corto plazo, non se vislumbra nada no futuro, xogadores de calidad sí, pero o que significa Iago Aspas non só no campo, sino no entorno,
pues un xogador único que saen cada 50 ou neste caso mellor cada 100 anos no club. É certo que, a ver, o Iago Aspas eu nunca pensei realmente que chegaría a este nivel, porque cando te sai no 2009 aquel partido, pois sí, un chaval, o típico chaval da canteira que se lle ve con calidade, maneiras e tal, salva o equipo, tal. Os anos seguintes en segunda, o ano seguinte en segunda tampouco destacou. O ano do ascenso, sí, obviamente foi o líder. E o primeiro ano en primeira, na 12-13, pois tamén foi o máximo goleador, pero con moi poucos goles. E naquelas había moito debate na grada sobre porque era un rapaz con calidade, pero moi díscolo, moi, vamos, non tan disciplinado no campo. E ainda que parece que non, o feito de marcharse as 2 temporadas tanto de Liverpool como da Sevilla sí que lle fixo madurar. Decir, obviamente pasou no mal, sobre todo en Liverpool, tamén en Sevilla, pero o Iago que volveu non era o que marchou. O que marchou era boa calidade, pero un cabratola. É dicir, esos 2 anos fora, de feito, os primeiros anos despois cando volveu, na temporada 14-15, despois na 15-16, o ano da clasificación, que foi a clasificación para Europa, era outro Iago. É dicir, esa mulher volveu sendo un líder. É dicir, eso de que non lle valeu o tempo fora, non tuvo os minutos suficientes, sobre todo en Liverpool prácticamente non xogou, pero volveu outro Iago. E no inicio había dúbidas, non personalmente, tamén por tema cos árbitros, continuamente protestando, decir, non foi de primeiras un rapaz que de Sí. o ídolo aquí entre toda a masa. Pero bueno, co tempo demostrou que un xogador, o que di aquí Antón, decir, é unha marca Celta, unha marca da Liga. Sabes que é difícil meter, por exemplo, por decir é unha tontería, pero na colección de cromos últimamente sale Iago Aspas na portada de colección de cromos da Liga, é dicir, que para un xogador do Celta ten moito mérito. É dicir, un xogador que marcou a nivel números, historia do fútbol español. Con a injusticia que se cometeu con ele nunha selección española, pouquísimos partidos que xogou, sendo o xogador que foi, pero é un xogador que marca, é unha marca da Liga, ainda que en algúns campos, como di Alex, pois non vai a ser ben recibido, bueno, por parte de certo sector, sempre vai haber os que a subían e se Eu escoitan creo máis. que vai cambiar, co adiós anunciado, eu espero que cambie, sinceramente. Sí, bueno, eu non son tan optimista. Nalgúns campos sí, posiblemente pues, campos como Bilbao, ou yo que sei, ou Sí. Anoeta, ou algúns Riazor. campos sí. Aplaudiránlle en Riazor. A ver, vamos a falar seriamente desto. Pode ser que Iago Aspas ese aplaudido en Riazor. Si vai gañando Eu Depor, agardo que non. si vai gañando Depor e cambian a Iago Aspas e sentan. Tú Eu imagina? agardo que non. A min, a ver, tamén porque teño ese carácter de un pouco cabrón. Pero a min, sendo eu futbolista do Celta, e historia, se eu fose Iago Aspas, a min gustaríame despedirme de Riazor cunha pitada que a máis que o de Figo no Camp Nou cando voltou co Madrid, que me Home, pero de Venga, Figo, aí había outras cousas, Pero Iago sempre foi bastante respetuoso co Depor, a verdad. Pudo ser moito máis no, pellizcón do que sempre foi. non. Bueno, Sempre non. Dende 2015 ou 16, sí, pero sempre non. igual, Eu igual entendo o será que moito di Alex, pero será eu moito son peor. máis de aplaudir a Fran e a Arsenio Iglesias e a Bebeto, así que a min tamén me gustaría que aplaudisen a Aspas, pero claro, estamos a falar dunha multitude, non? Supoño que haberá persoas que persoalmente si o farán, pero a multitude do estadio xa non estou tan seguro. Pero iso non que eu creo, eu sei que aplaudiría a un xogador do Depor, nunca tive na oportunidade, pero sí o faría. Pero o carácter de Iago creo que iso impide, porque é a figura do outro equipo, tal. O sea, eu, por exemplo, a min despídese na derradeira xornada Valerón en Balaídos, levántome do Sí, asento e aplaudo, pero porque o carácter de pero Valerón era vale, sí, o Valerón. carácter. E si se retira Eu Lucas Pérez, nunca aplaudiría a Yalmiña, a Lucas Pérez, claro. o sea, non, sabes? E creo que Iago Aspas está máis no que hubo pique casi persoal co aficionado promedio do Coruña que iso, non sei. Eu creo que non hai posibilidade ninguna de que en Riazor vamos, pero Sí, ninguna. tes razón. Reflexionando mellor, O sea, ninguna. tes razón que... En fin. Bueno,
Foron tamén 10 anos moi difíciles para o deportivismo, iso tamén hai de terlo en conta. Sí, e Es creo que non de todo aproveitados polo Celta no social. Por facer un balance Vieron, agora vieron un pouco a máis. Iago Aspas nos periódicos que no terreo de xogo, pero casi podemos decir, bueno, e sin casi, que nos últimos 10 anos o Coruña xogou máis contra Iker Losada que contra Iago Aspas. Tamén podemos decir que nas últimas tempadas a Unión Deportiva Ourense xogou máis veces en Riazor que o Celta. Tamén podes decir. Non vou dicir nada a ver se me van pechar o campo. Oye, hoxe a Unión Deportiva Ourense mandou unha fantástica felicitación ao Deportivo. Bueno, impresionante. Impresionante. Que ben nos levamos con todo o mundo. Hasta con Alex, que celebra os nosos goles por WhatsApp cando metemos. Aí estamos, Aí estamos. Bueno, amigos, é unha 10 da mañá, é que empezamos tarde, entre problemas técnicos e o carallo 29, empezamos tarde, pero bueno, non será o último porque temos que facer recapitulación de as nosas prediccións, falar de notas individuales, despois non sei se pa que la se interesará facelo a Alex, pero mantener, ceder e vender un contido habitual tamén despois o renovar. Despois deste programa, sí, eu creo que hoxe non tocaba. Pero... Mira, hoxe foi como a despedida de Iago Aspas, aproveitando que eu estou máis canso que un can. Isto é unha celebración paulatina. De momento firmamos este directo e xa firmaremos outros dous nos cuales seguiremos celebrando e a cousa vai un pouco... Oye, sí que me daba a sensación no estadio de que foi unha cousa un pouco contida. Non sei se porque se certifica o de Europa en Bilbao e agora só queda ver cual era a competición que se xogaría, pero incluso a festa, non sei, uns fogos artificiales, sacar un bus por Vigo. Agora tampouco axudaba, pero non sei, a min quedóseme un pouco... Fíxoseme un pouco. Igual é a realidade, non? Oye, outra máis, bueno, pois xa está. Esta é a nova realidade do Celta. Tomar polo cu, que celebrar, e non ganamos nada. Pois xa está. Non sei. Va. O relato dos do norte. O relato... Está mal celebrar clasificacións europeas porque celebramos participar, pero eles hoxe non sei que collóns están celebrando, sabes? Exactamente, dixeron. Lina outro día, onte de feito. Parabéns, Real Cruz Celta. Outra tempada máis de turismo por Europa. Pois mira, estos van ter sorte de facer turismo por Vigo, polo menos. Bueno, de todo se sale, amigos, de todo se sale. En fin, que non vos quito máis tempo. O Celta vai xogar a UEFA Europa League unha vez máis. Creo que é un motivo de verdad para estar orgulloso de todo o que se está construindo, máis alá do deportivo, do aspecto deportivo, non do Deportivo da Coruña, por favor. Non, é que claro, agora é que outra vez volven, é que non me deu tempo nin a pensar que volvo Deportivo, Dios mío. Gózame un derbi, a verdad gózame a idea dun derbi, pero 10 anos para pensar, Pablo. Pero este próximo mes dá un pouco de pereza de tanta celebración. E ademais, recordo falar isto con Xorxe e recordo que a Xorxe lle fai especial ilusión que ascenda o Deportivo. É a persona que menos, o sea, sí, porque sei por onde vas, eu non vou a un derbi desde o debut de Jukic en segunda división. Non piso, non quero nin ver nin en Balaídos, así que imagínate, Riazor xa non te conto. A min agora que ven ten 33 jornadas. Pero falas de Jukic como adestrador ou como... No, como xogador. Un 0-0 en segunda, chegou Jukic faltando 3 meses ao Deportivo, en segunda división, un 0-0 en Balaídos, que ao final o Deportivo subiu o seu ano e o Celta subiu o ano seguinte. Era tal movida na Rúa Fragoso, de contenedores volando por todas partes. Lembro iso perfectamente. Bueno, pero cambiaría un pouco xa o panorama, Xorxe, non? Non volvín a ningún, xa digo, no ano 91. Son socio desde
desde os anos 90. Aí vivía eu en Vigo aínda e lembro iso perfectamente. E que fora tremendo, cargas por Eu lembro que Jukic é o lanzador de penales. Ainda te recorda que a xente se alegrou, a xente non lembra que no campo o día que fallou Jukic o penalti en Riazor había unha pancarte que poña gracias a Alejo. Eso non te recordan os deportivistas. Fora poucos días antes o de Alejo. Bueno, que está... Habería que facer un día, non digo que haxa que facelo, pero bueno, non estaría mal pensar un día en falar do que eu penso que é clave nesta relación entre o Celta e o Deportivo, que é o papel da Radio Televisión de Galicia nesa relación. Porque eu penso que a diferenza de tratamento a un equipo, a un clube e a outro por parte do ente público galego ten moito que ver con moita xenreira que moita xente ten o Deportivo. Penso que terían menos se o tratamento fose máis equitativo. Pero non digo máis. Pero eso pasa en Ourense tamén, Antón. Eso pasa en Ourense. Hai que sobreporse. A Televisión de Galicia é unha vergonza porque... Eu vivo ben lonxe e non vexo esa canle, evidentemente, dende aquí, pero é a sensación que eu teño da época na que eu vivía aí e do que me contan os que por aí viven. Pois menos mal que non a tes agora. Ti viviste na túa época ao Celta en primeira e ao Coruña en primeira ref. E que se esa o de primeira ref que en máis minutos leva na canle do país, pois... A ese tipo de cousas me refiro. Non necesariamente o traballo dos xornalistas, que esa é outra cousa diferente, pero a esa liña de dirección e de atención que se lle dá a un clube a outro que ás veces semella non ser equitativa, non? Non é equitativa. O que dixo aquel día de Lucas, aquel vídeo famoso con de Lucas o día do ascenso do Celta co presentador da Televisión de Galicia que lle dixo, bueno, a cadena. Que esta cadena é moi del Coruña, o escándalo, porque cando estuvo por primeira e o Celta estuvo 5 anos en segunda, non? O Celta non existía na Televisión de Galicia, ni na Radio Galega. Eso vivimos. Cando estuvo o Celta en segunda e o Depor en primeira, o Celta non existía prácticamente. Se trataba como o Lugo, como un Racing de Ferrol, e agora ao revés, bueno, non é un tema sobre a Televisión de Galicia, é un tema que vivimos en Galicia nun coruñocentrismo exagerado, unha cousa que desde Ourense temos asumido porque somos os pobres, pero desde Vigo non sei como a xente aguanta tanto. Bueno, en fin. De todos os xeitos teño que dicir que teño moitos amigos de Coruña que sei que están moi contentos hoxe, así que, bueno, pois non hai mal que por ver non veña. Que disfruten un pouco, home, que disfruten. Tamén. Que o que din no chat razón teñen. Xa estamos 6 puntos máis preto de Europa. Non escupas para arriba. Non escupas para arriba. Oye, estaba por aquí o noso querido Mario Seijas, que luciu o seu miembro durante 22 meses. Leva 22 meses lucindo o miembro, efectivamente. Ainda que este na cama está espido ahora mismo. Levan unhas horas en primeira e xa estou negro, di Mario Seijas. Bueno, pois, en fin. Claro, el vive ali, ¿no? El vive ali, o que lle queda, pobre Mario Seijas, Dios mío querido. Bueno, en fin, que vamos a hacer? Que iba a decir, Pablo, que Sí. acabo de ver un comentario tirando para arriba, falando do descenso, decirle a meu estimado en absoluto que, ademais, é alguén que me conoce, que leva aquí dende o primeiro día que pisei este podcast, Sí, que non me señor. cabuco, Sí, señor. que eu non dixo que o Rayo loite por Europa, que o Valencia descendido loite por Europa ou que o Español de Champions loite polo descenso. Simplemente en iso, que a diferencia de ter unha temporada moi boa e tranquilísima ou unha tempada de sustos e de cagómetro na derradeira xornada, foron 3 partidos. Solo iso. E non comparo ao Celta co Villarreal. De feito, o exemplo do Villarreal é para todo o contrario, que non somos o Villarreal para ir con garantías a Europa. Simplemente aclarar iso porque sorpréndeme que en absoluto que escoítame cada vez que a Pablo lle a gana, porque xa non vou decir todas as semanas, cada vez que a Pablo apetece
darlle un pouco ao podcast, pois escoítame e me sorprende que en absoluto Ou dude pode, así ou pode. un manifesto así a miñas verbo. Acaba de chamarme Lacazán en riguroso directo este tío, na miña propia casa, que estou en pijama na miña casa, tío. Ocupado, Ocupado. traballador. Bueno, dixeches cando lle apetece. Tú mira, Antón, como me paga a multa que me puxeron por darlle limóns aos seus fillos, E así me trata, tío. É que é unha cousa impresionante. Concello de Vigo. Acórdome de ti, amigo, Concello de Vigo. Cago en Dios. En fin. Bueno, A mí non me diste que ser director do podcast pois é como ser árbitro, non é un traballo que non ten pago realmente. efectivamente. Todos te atacan finalmente. Como será a próxima que- tempada, Porque eu a miña gasolina está... teño que repartirme mellor, macho. Fines de semana estou nos hipotecando. Temos que conseguir que Mario e Alex, que lle encanta o rollo, falamos con xente que queira participar, que podan levar os mandos, que isto sexa un podcast comunitario, que non sexa o podcast de Pablo, no cual Pablo abre o directo, Pablo pecha o directo e chama de vez en cuando a alguén e aparecen por aí que a xente. Eso sería sin duda un gran avance. Entón sería o señor Pavlov E amigos. visto por, ¿no? Señor Pavlov e Claro. amigos. Cambiaremos yo nome And ao company, canle. ¿no? Exactamente. Claro. Os amigos de señor Pavlov. Parece un bon home. Sí. Bueno, amigos, todos andará. En fin. Que non sei se se lle pode chamar pospartido, pero rematamos o último pospartido da tempada. Creo que dunha forma que casi todos queríamos. Creo que poder estar contando ter a esta hora da noite ainda 45 persoas aquí en riguroso directo, algún seguro xa dormindo, é unha sorte, unha honra, e poder estar falando de un Celta tan, bueno, que nos leva a ilusionarnos e a pornos nerviosos por ben e non a pornos nerviosos por temer o que pode vir. Sempre unha sorte. Creo que se están facendo moitas cousas boas para todos os que o fútbol nos supón no día a día unha importante parte da nosa ledicia, pois creo que queda agradecer. Así que nada, agradezvos por suposto a vos que vos pasedes por aquí. Xorxe, en primeiro lugar, entendo que fuches o Xeo Couto e que tamén, como a min, foi un día longo. A verdade que foi longo, intenso, saiu ben, con moito calor. Moito calor, Dios mío. Demasiado. Pero ben, aquí estamos ilusionados, queda un partido e, bueno, a ver se seguimos aí na loita en Cuenca, dar a machada. Eso sí que o deste club, bueno, non é o Celta, obviamente, pero ten moito mérito porque isto sí que é unha familia bien avenida. Exactamente. Trexo do tambor. Antón, un placer. Un placer, como sempre, que te pases por aquí. Xa está de vacacións. Sí, estou de vacacións porque, bueno, sí, máis ou menos, aínda hai cousas administrativas que facer na universidade, pero sí que as clases xa están rematadas, as notas entregadas, esa parte sí que está rematada, pero sempre hai algunhas cousas administrativas de tipo, pois, encher formularios que sempre hai, cada ano hai máis que encher, e despois tamén ás veces reunións de comités e cousas así, pero fora diso, sí, podo dicir que xa podo descansar un pouquiño e celebrar como un debe facelo, pois esta clasificación do Celta para Europa. Xa non vou darme de baixa de Paramount Plus, porque, claro, aí estará o Celta outra vez a tempada que ven, e para un par de meses pois non me dou de baixa, que vexo algunha película ou algunha serie que por aí está, e despois a ver o Celta a tempada que ven. Señor Alex, moi boas noites. Que sería deste programa sin Alex enzarzándose ca xente do chat? Si non, si estou moi tranquilo, empezo eu a fozar un pouco, pero... A persoa que me enzarcei foi contigo para... Quero finalizar este programa do Celta para celebrar pois a grandiosa tempada en primeiro lugar, dándolle un bico a Mario,
que está enfermo e que lle encantaría estar aquí, seguramente que nos acompañou todo o ano. Continúa, por favor. Tamén. E quero falar desta tamén maravillosa cidade na que o Celta xoga. Cidade que, por certo, ten moitas cuestas e hai moitos ascensores pola cidade. Eu quería facer a pregunta a señor Pablo e Xorxe Paz, que tal va desde ascensores por aí por Ourense? Pois a verdad bastante ben. Últimamente, oye, de ascensores hai unha chea deles pola calle, pero... Hai xente que, o sea, a mí me din que nos ascensores pois hai xente que coincide, que suben, que baixan. Como a Pablo non lle gusta a polémica, eu sentíame na obriga de facer esta pregunta. Pero no ascensor que vais aí va moi pouca xente. Sí. Tempo de Hostia. cadeira, fácil. Este reel pode acabar moi ben ou moi mal a semana que ven, pero había que facer. No, hai un programa aquí de televisión que se chama House Hunters International, que a xente vai por aí polo mundo buscando casas porque van vivir por aí, son americanos en xeral, e hai un episodio en Vigo. Entón, chega unha parella de estadounidenses a Vigo, e hai como, non sei, unha destas axentes inmobiliarias, e a xente inmobiliaria dille a estes americanos que hai tantas costas en Vigo que a xente de Vigo ten os mellores cus de Europa. Hombre, sí señor. Así que non sei. Eu cando escoitei iso dixen, bueno, xa non vivo aí, así que eu penso que pode que xa non sexa exemplo diso, pero iso é o que dicía, the best butts in Europe, e digo, bueno, pois pode ser, non sei, xa non me lembro. Bueno, cada un con su... Caso de historia. Aí estamos. Oye, teño moitas pegatinas destas, As costas de Vigo, as costas de Vigo tamén é un pouco exageración. Eu non son de Vigo, pero Hostia. imaginou ver a costa no resto a mí me sorprende que somos de Ourense. A xente de Ourense pensa que isto é llano e Ourense é unha cidade con moitísimas costas, o centro todo en costas, non che conto Lugo, coñecedes Lugo son todo costas. Santiago son todo costas. É verdad, Santiago se Coruña, salvo o centro, eu vivín na zona dos Mallos, todo costa, pero costas, cuidado, non sei por que Vigo leva esta fama das costas como se todas as cidades galegas foran llanas, que salvo Pontevedra e algo e Ferrol, Non sei. a xente de Ourense ten asumida que aquí non hai costas, e isto é absolutamente todo costas. Sí, Non claro. digo, pero non hai unha zona, non hai unha rúa llana en Ourense. Pero, bueno, son os tópicos que se crean. En fin, bueno. A ver, si é certo que todas as rúas emblemáticas de Vigo están en costa. ¿No? Entón, polas costas. Nada máis. Exactamente. Bueno, amigos, falaremos... E polas luces tamén. Falaremos no futuro de como avanza este Celta e como avanza o resto do fútbol ao redor. Que bueno, esperemos que o fútbol galego siga dando ledicias. Hoxe deunos unha gran ledicia co ascenso deportivo, especialmente a Xorxe Paz e ao Can Danton. É un programa, bueno, ahora xa non son horas de falar, pero cuidado que hai que falar no seguinte programa do Fortuna. Efectivamente. A historia, cuidado que... Oye, creo que foi segundo subiu o Celta récord de puntos da historia o Fortuna, Sendo un Fortuna, eu creo que un pelín máis normaliño e con roubadas do primeiro equipo en varios tramos da tempada. Bueno, pois aí están. Si é certo que o grupo pois tal, pero a ver, vedes o Fortuna e xa para pechar, vedes o Fortuna ascendendo a segunda división. Un sí ou un non? Eu Sí. moitas opcións, sí. Eu tamén digo que sí, porque ademais é case que un obxectivo que se puxo o clube xa hai bastantes tempadas e teñeno aí, pois, máis perto nesta ocasión. Así que eu diría que sí, que ten moitas posibilidades. Antón, monosílabo? Ademais, Antón, sí. o Alex? cuadro... Sí, pero ademais o cuadro creo que vai bastante Favorable. bo. Europa e que Ponferradina igual, algo así era, ¿no? No, Agora Europa e logo que gañe entre Ponferradina e Atlético de Madrid B. E xa, para rematar do remate, pido vos outro monosílabo.
sería positivo para o Celta Fortuna ascender a segunda división? Xorxe? Se me inclino... Ou para o Celta en diría xeral? no. Se me tengo que inclinar, home, estaría para moito debate, pero Antón, tú que opinas deste asunto? Eu de acordo con Xorxe, penso que non, pero con moitos matices que habería que debatir. Alex, eres ambicioso? Por suposto que sí. O sea, para mí non hai absolutamente nada de negativo en ascender. De feito, se descendes con 15 puntos, esa experiencia que gañan os canteiráns. Por iso é un objetivo tan importante para o colectivo e para Claudio tamén. Non é o mesmo que estos rapaces, o que ti dis de equipo normaliño, se dis normaliño por ser a mitad do plantel juvenil, pois Por exemplo, sí, claro. pero o que poden gañar estos rapaces nun ano en segunda división igual non o dan 3 en primeira red. Así que absolutamente sí, sabendo que o máis posible é que duremos un ano en segunda. Se non se fan as cousas moi ben. Pero de Habería que negativo non. reforzar o plantel. Dentro do sigue na primeira red, pero con rapaces con un ano inteiro e experiencia en segundo. Non sei, é un debate longo que non sei se ten unha conclusión moi clara. Bueno, xa se verá. Eu creo que están ben posicionados, pero creo que o Celta de Iker Losada, Lauti, Barcia, esta xente tamén o estaban. E non se dan despois as cousas. Bueno, veremos. En Non, fin. pero tan ben posicionados non, porque nunca acabamos segundos. E con segundos tes o factor de en caso de empate pasas ti. Non Sí. hai penales. E aparte que o Eldense que colleu o Celta foi un Eldense moi forte, e a Ponferradina este ano estivo máis jornadas preto do descenso que no playoff. E logo tes outro filial pola outra parte, e o Europa, que o máis menos que ten é máis 3 na Liga. Entón, creo que este ano o Celta non vai encontrarse cun Eldense que boa, cun Málaga que voaba máis alto aínda. Así que este ano creo, na miña opinión, que é o ano. Pois bueno, veremos. Veremos como se traduce e falaremos delo, por suposto. Amigos, 1.000.000 de gracias por pasarvos hasta horas intempestivas da noite. Que teñen boa semana. O Celta volve a estar en Europa. E tenemos que contalo po ano que ven. Non sei como, nin cuándo, nin desde donde, pero aí estaremos. Grazas a todos os nosos queridos xiareiros deste podcast que nos acompañaron durante un ano fantástico outra vez. Dá gusto, de verdad. Os que fixemos pos partidos habituales en anos anteriores e agora neste dá gusto facer a maioría dos postpartidos gañando, porque senón de verdade isto era un funeral un día despois de outro. Así que nada, entre os resultados, a xente do chat e por suposto grandísimos contertulios que visitan esta casa cada noite, despídome e douvos de novo as gracias. Así que nada, vémonos a la Celta e Forza Ourense, que queda o mellor. Grazas, Pablo. Grazas, A la Pablo. Celta. Chao. Un placer. A ser ambicioso, di que sí, Alex, hombre, claro que sí, claro que sí. Adiós. A ver, non me pintes porque non... Adiós. Voume. Os de diferido, decir, que vai chegar antes? O próximo programa de Pablo ou o cachopo que tes que pagar a Alex? Que os do diferido poñan cachopo ou seguinte podcast. Veña, Pablo, boas noites. Adiós. Buenas noites a todos. Chao. Ostras. Mira o tío, quería ser o cachopo. Home, haberá que invitar tamén a Alex. Sí, a Mario, a Tito Cachopo. É máis. Eu propuxen que esa xuntanza se dera. Pero si é certo que os horarios de Mario Seijas non son moi compatibles co fútbol os fines de semana.
Entón, pois, bueno, foi unha cousa que se acabou cedo, sobre todo tamén tendo en conta que hoxe había partido de playoff no Couto, e que onte foi un día largo e eu cheguei a Vigo ás 7 da tarde, e gracias. Amigos, foi un enormísimo placer acompañarvos, eu a vos, non ao revés, eu a vos, toda esta tempada. @cachopo, poñen polo chat. Outra vez estamos en Europa. Quédanos moitas cousas por conseguir. Estou seguro de que sí. Todo o que rodea, sobre todo o bonito do fútbol, o que fai diferente é o relato, estou convencidísimo. É o relato que hai alrededor do Celta, a xente, a maneira de traballar, a identidade, é unha cousa, bueno, especial, e que temos que seguir valorando en Europa, en segunda división, perdendo na casa, como sea. Pero de verdad que cuanto máis coñeces o Celta, máis gañas te dan de felicitar a xente. A xente, pois, cando fai ben as cousas hai que felicitala. E aquí, pois non nos cansaremos de felicitar o Celta. Vémonos, amigos, próximamente a ver como van esas notas da tempada, ese mantener, ceder ou vender, e moitas cousas máis. Seguirán habendo sorpresas, seguirán habendo análises de fichaxes, seguirá habendo os meus fichajes para o Celta con Mario Seijas ou compañía. Bueno, todo se andará, todo se andará. Apertos a todos, amigos. Boa noite, chao, chao.